Bueno, damos continuidade logo á sesión plenaria que a comparecencia do concelleiro Xanduro acordada na sesión plenaria do 15 de decembro a petición do BNG Coido. Rubén, queres justificar a solicitude antes da comparecencia? Porque entendo que toca eso, ou non? Se non me falla a memoria, 5 minutos quen pide, 10 máximo e logo 5 os grupos. 5 cada grupo e pecha o... Si quere pechar, vale. Si quere. Bueno, pois, primer turno. Sí, vale. Bueno, pois moitas grazas, señor alcalde. Eu o que farei posiblemente, se o alcalde mo permite, facer igual parte de uso do tempo da segunda quenda na primeira, porque creo que é positivo, aínda que o motivo desta petición de comparecencia pois é mirar cara adiante e tamén facer unha contextualización sobre algunha cuestión do pasado, non? Nese sentido, pois a mí o que me gustaría lembrar que no ano 82 foi cando se puxo en funcionamento a edar da Silvouta, que se reformaría como todos e todas saben 10 anos despois, pero que nunca chegou a ter pois unha capacidade de carga acorde ca necesidade poboacional de Santiago e a súa contorna, que, como lembrábamos hoxe pola mañá, no 2001 foi cando se conseguiu incluir unha nova depuradora para Santiago no Plan Hidrolóxico Nacional, e no 2003 que nos orzamentos do Estado se incluíra por primeira vez pois unha partida para a redacción do proxecto e a previsión de rematala no ano 2007. Nese mesmo ano, no 2007, anúncianse que as obras da EDAR estarían licitadas antes de finalizar ese mesmo ano. En setembro de 2008, as obras aínda sin licitar, o que sí que se anuncia é o tipo de tecnoloxía que supostamente iba a ter esa nova EDAR, que era a tecnoloxía de membranas, e que o custe rondaría en torno aos 60 millóns de euros. En agosto de 2008 sometíase a estudo de impacto medioambiental o anteproxecto desa EDAR, xerando un descontento considerable na veciñanza do contorno desa depuradora, que presenta alegacións para que se tomen en consideración para a declaración de impacto ambiental. En setembro do ano 2009 a declaración de impacto ambiental públicase no DOGA, que recolle que se desestiman as alegacións, e en outubro de 2009 a entón ministra de Medio Ambiente, Elena Espinosa, aquí nun fórum Nueva Economía nos tal dos Reis Católicos, adquire dous compromisos públicamente. Por unha parte, que se iba a proceder de inmediato a licitación da EDAR con un investimento de 70 millóns de euros, e en segundo lugar que a tecnoloxía que se empregaría sería a tecnoloxía de membranas. En febreiro do 2010, ante a falta de novas sobre estes compromisos, desde o Bloque Nacionalista Galego diriximos á Mesa do Congreso dos Diputados unha batería de preguntas sobre as razóns das demoras e as previsións da realización das mesmas, e o que se nos contesta é que o inicio das obras sería a finais de 2010, que se estaban realizando as consultas pertinentes para concretar que tipo de tecnoloxía se empregaría, e en terceiro lugar que o retraso que había acumulado até o momento que non iba a afectar de xeito significativo o inicio das obras de EDAR. Estou falando de 2010. A esa altura, xa aquela altura, a Unión Europea anunciaba a posibilidade de sancionar o goberno español pola inexistencia ou funcionamento insuficiente de distintas depuradoras de augas residuais, entre elas a de Compostela. En 2011 hai un cambio de goberno, chega a alcaldía de Compostela Gerardo Conde Roa da man dunha maioría absoluta do Partido Popular. Gerardo Conde Roa cumple cun compromiso electoral que adquirira ca veciñanza da Silvouta, que no caso de que fora alcalde non se faría ali unha estación depuradora, e nese sentido o BNG xa desde aquela, e sempre mantivemos a mesma posición, dixemos con clareza que nós non nos opuñamos a un cambio de ubicación sempre cando se deran dúas condicións para nós innegociables. Primeira, que a nova ubicación garantizase que tiña un menor impacto e un menor impacto non só medioambiental, sino tamén en termos sociais
que a ubicación inicial e, en segundo lugar, que non se comprometesen os fondos comunitarios para a súa utilización. En novembro de 2011 acordaron xestionar o cambio de ubicación para o lugar do Souto e anuncian que a obra estará iniciada en 2013 e concluída no 15. Hai que lembrar que no 12 había 0 euros no orzamento para dar. En marzo de 2012 iniciouse a tramitación de declaración de impacto medioambiental da nova ubicación e en setembro dese ano a Xunta se tiña comprometido a ter redactado ese anteproxecto. En maio de 2013 Xunta e Concello perfilaron o convenio para a súa execución co compromiso de comezar as obras no 14. Polo que comentaba o concelleiro, ese dato non o coñecía, ese convenio nunca se chegou a asinar. Teño que confesar que personalmente pensaba que estaba asinado, e en xuño de 2014 publicase no BOE a declaración de impacto ambiental favorável para o lugar do Souto, que, desde o noso punto de vista, contradí os traballos anteriores, non? E desde o noso punto de vista tamén ese novo emprazamento significaba un incremento dos custes e un incremento dos prazos, co risco que supuña de perda de subvención europea, xa que a Unión Europea situaba no 2015 a data límite para ter unha boa calidade de augas. En abril do 16, e remato con esta exposición, o Tribunal de Xustiza da Unión Europea declarou, como todos e todas saben, que o Estado español incumpría a directiva da auga, non? En diferentes puntos do Estado español, e en Galiza xa solo en 3, Vigo, Ribeira e Santiago, e anunciaba que solicitaría a imposición dunha multa ao Estado español duns 46 millóns de euros. Bueno, todo isto, por contextualizar un pouco a situación, nos, cando pedíamos isto, como decía, é para mirar cara adiante. Nos creemos, basicamente, que sobre este asunto hai dúas cuestións importantes. A primeira, que eu creo que non discute ninguén, é que Santiago precisa unha nova depuradora e que a precisa xa, por ter razóns. Unha, porque o río Sar é un dos ríos máis contaminados de Galiza e non é de recibo que unha cidade que foi referencial en moitos ámbitos das políticas medioambientais siga a verter cantidades inxentes de auga sin tratar o río Sar. En segundo lugar, porque temos a espada de Damocles desa sanción da Unión Europea, e en terceiro lugar, porque non podemos voltar a perder os fondos europeos que xa perdimos unha vez. Por lo tanto, que é o que demandamos ou que é o que nos gustaría desde o Bloque Nacionalista Galego? Bueno, primeiro, que se faga xa, porque no mellor dos casos, como comentábamos aínda esta mañá, non estaría feita antes do 2021 e, polo tanto, é imprescindível comezar xa para non pôr en perigo eses fondos europeos. Segundo cuestión, que o Concello coñeza ese proxecto. Para min é unha cuestión inaudita que formalmente o Concello non teña acceso ao proxecto completo. E, en terceiro lugar, que existe un reparto de cargas xusto no que o Concello teña claro exactamente cal é a aportación final que ten que realizar, non? Nese sentido, había unha proposta de declaración institucional que a nos parecía correcta, que se poderá facer de outro xeito. O importante, eu creo, que haxa un posicionamento o máis unánime posible da corporación, para que tamén o grupo de goberno poda negociar ca maior capacidade de presión co Ministerio para poder buscar a solución a estas alturas menos mala, non? Gracias, Rubén. Pasaches 3 minutos, un pouco despois para o resto das comparecencias. Sanduro, comparecencia. Ben, boas de novo. Rubén xa debullou a metade da miña comparecencia, así que xa vou obviar a parte cronolóxica. Sí que quero incidir no que se fixo, que se intentou facer ao longo deste ano e pico que levamos no grupo municipal, por saber como estaba unha vez que evidentemente está publicado e legalizado a existencia dun anteproxecto para o Souto, a posibilidade de coñecer si existe un proxecto, quen ten ese proxecto e se podemos acceder a unha copia e que planes e plazos están previstos. Nese sentido, mantivemos contactos reiterados con a COES, coa Dirección de Augas de Galicia,
para informarnos, insisto, como polo proxecto definitivo, sobre a situación do proceso administrativo. Non recibimos ninguna contestación en firme, foron todas bastante evasivas, máis aló da vontade de que Santiago necesitaba unha depuradora. Tamén, a través dos grupos parlamentares de Marea, presentamos senllas preguntas tanto no Congreso de Diputados estatal como no autonómico, que recibiron un clamoroso silencio como resposta. Creo que o Partido Socialista tamén neste último ano presentou algunha iniciativa neste sentido. E a primeira resposta en firme que recibimos da Administración Central é a confirmación dunha xuntanza para o día 1 de febreiro coa directora xeral de Augas do Magrama, Liana Ardili. Ben, co que comentou Rubén, e con isto, digamos que isto a trazos grosos, a cronoloxía e a realidade da depuradora, que está diseñada para un tratamento de caudal que ahora mismo supera o que recibe ao que está diseñado para depurar nun 69% máis ou menos, a pesares do esforzo que se fixo na ampliación, que se meteron casi 5 millóns de euros, e que aumentou a súa capacidade en 1000 metros cúbicos hora, pero evidentemente non é suficiente. A maiores disto, os equipos tanto electromecánicos como a obra civil están tremendamente obsoletos e superaron a súa vida útil, co que está dando unha cantidad de averías que, bueno, pues nunha edar en condiciones máis modernizadas non daría. En definitiva, cal é a nosa preocupación? Entendo que debe ser, que será a preocupación de todos os grupos municipais e tamén do conxunto da cidadanía. En primeiro lugar, e aínda que son a perogrullo, que Santiago precisa urgentemente unha nova EDAR que está comprometida, tal como sinalou Rubén, firme desde o ano 2007. Que esa nova EDAR debe ter o menor impacto ambiental posible, tanto na súa construción como no seu funcionamento, e que debe estar construída ca tecnoloxía máis avanzada para garantir a máxima capacidade de depuración de aguas. Por suposto, que non se perdan os fondos europeos, e algo que nos preocupa por experiencia pasada é que a tramitación administrativa que se desenvolveu e que se está a desenvolver aínda, confiamos que se está desenvolvendo, cara á construción da nova estación depuradora de augas, se faga cas máximas garantías xurídicas. Que quero dicir con isto? Pois todos sabemos que no 2015 saiu unha sentencia que anudou o estudio de impacto ambiental do proxecto da Silvouta. Non entro en si estou máis de acordo ou menos de acordo ca sentencia, pero sí que eso suporía un atranco importante no caso de ter desenvolvido ese proxecto. A ubicación actual escollida xera dúbidas entre distintos colectivos no propio goberno, máis que nada por posible impacto que teña a nivel arqueolóxico e patrimonial. De feito, esta semana, a semana pasada, atopáronse dous novos petroglifos na zona de instalación da propia depuradora do Souto, que, bueno, pode supoñer algún atranco, algún problema no seu procedimento de instalación. Por eso pedimos que haxa as máximas garantías xurídicas e que non volva a acontecer pois que posibles anulacións xurídicas ralenticen ou paralicen o proceso administrativo constructivo desta estación depuradora. E tamén preocupa, e tamén por experiencias pasadas, que o reparto dos custos desta nova EDAR se axuste á capacidade económica de cada administración implicada no proxecto. Quero dicir, estas obras orzamentanse, pero logo o remate de obra adoitan ter un prezo distinto. Entón, se hai ese incremento dos prezos, que se repartan proporcionalmente entre todas as partes e en base aos criterios que dixen anteriormente, a capacidade económica de cada administración. Temos a experiencia do convenio de ampliación do EDAR da Silvouta, no que o prezo inicial que debía pagar o Concello, que se comprometeu a pagar, duplicouse, mentras a aportación das outras administracións disminuíron debido a unha formulación, nos creemos que non demasiada acertada, das cláusulas do convenio, donde marcan os límites para as outras administracións, neste caso Augas de Galicia e o Estado a través dos fondos FEDER,
e deixa na responsabilidade do Concello o resto do importe do investimento sin especificar cantidade. Eso, no caso de que unha obra se dispare de custos, pois pode meter a un problema serio económico este Concello nunha obra que estamos falando de entre 70 e 80 ou máis millóns de euros. E por último, creo que o Concello debe coñecer e avaliar o proxecto, os técnicos, os grupos do pleno que conforman o pleno do Concello deben de coñecer e avaliar o proxecto da nova estación depuradora de auga residual antes da asinatura de calquera convenio e antes de asumir ningún compromiso de gasto para facer realidade esta infraestructura. Creemos que son peticións razoables e entendemos, e creemos que o resto dos grupos tamén, que a situación de depuración de augas de Santiago soborda calquera posición partidaria e exixe unha postura de cidade, e por eso promovimos e intentamos, como contou Rubén, unha declaración institucional, e constame que hai vontade de tela e que a Xunta de Portavoz está traballando nesta liña. O objetivo desta declaración institucional sería levar esa postura de cidade, en primeiro lugar, ca xuntanza que anunciei do 1 de febreiro ca Dirección Xeral de Augas Estatal, e despois, ou posteriormente, con calquera outra xestión que teña que facer este goberno ou o goberno que veña despois, no caso de non se acabar a tempo, que esperemos que non seña así, para defender esta demanda absolutamente imprescindible, tremendamente urxente e de total xustiza para Compostela. Grazas. Gracias a ti, Xanduro. Entraríamos logo na quenda de 5 minutos dos grupos. Rubén, non sei se queres facer alguna valoración, quedaríanche 2 minutos, pero non. Paco. Gracias, señor alcalde. Como xa se dixo, por resolución do 10 de agosto de 2009 da Secretaría de Estado de Cambio Climático, formúlase declaración de impacto ambiental do anteproxecto da AR de Santiago de Compostela, resolvendo que o proxecto non produciría impactos adversos significativos a condición de que se realizase na alternativa elixida, sendo esta a Silvouta, en as condicións que se deduciron do proceso de avaliación ambiental. O 2011, co goberno do Partido Popular, sendo alcalde Conde-Roa, decide mudar a ubicación da futura EDAR de Santiago de Compostela. Hai que apuntar que o Grupo Municipal Socialista, desde que está na oposición, nunca se opuso á elección do novo emprazamento e sempre deixou clara esta postura. O que se manifestou reiteradas veces é que se trataba dunha decisión política do Partido Popular e que a súa preocupación centrábase en que non se perdesen as subvencións da Unión Europea, 38,5 millóns de euros, nin a diferenza comprometida polo Ministerio de Medio Ambiente a propia Xunta, de forma que se garantise que calquera sobrecusto ou perda da subvención non se vería repercutida sobre o conxunto dos cidadáns, senón sobre as administracións que tomaban a decisión. O 8 de marzo de 2013, a Xunta de Goberno Local de Santiago, Goberno do Partido Popular, aproba o texto de convenio entre Augas de Galiza, o Concello de Santiago, Sociedade Estatal Augas das Concas do Norte, Sociedade Anónima, para execución e explotación das obras da nova EDAR de Santiago. Indicaba o convenio que o prazo previsto para a redacción e aprobación do proxecto sería de 6 meses e o de execución da obra de 42 meses, dos que 30 corresponderían á propia obra e 12 meses a súa posta en marcha. Tería que estar xa construída, non está. As achegas das diferentes partes no convenio para o financiamento da nova EDAR repartíanse cun límite máximo para Coa Norte, un límite máximo de achegas para Augas de Galiza e por parte do Concello de Santiago o resto do importe do investimento que se satisfaría con achegas dinerarias directas da propia administración local, é dicir, sen un límite de achega e asumindo as desviacións que se puidesen producir no custo da instalación. Claramente, condición negativa para o noso Concello. Pola resolución 18 de xullo de 2014 da Secretaría de Estado de Medio Ambiente se formula a declaración de impacto ambiental do proxecto Nova EDAR de Santiago, aprobándose a localización desta no Souto. O 7 de agosto de 2014 asínase o convenio para execución e explotación das obras de mellora de EDAR da Silvouta, que reproduce o modelo de financiamento do convenio anterior, pola que as administracións centrais e Xunta teñen unha obrigación de financiamento cuns máximos, mentres que o Concello de Santiago non ten límite na súa chega, debendo cubrir calquera desviación no que se produzca no financiamento. Condición claramente negativa para o noso Concello, firmado polo Partido Popular, alcalde Agustín Fernández de Rojas. Tras dúas sentenzas previas da Sala do Contencioso Administrativo da Audiencia Nacional e unha da Sala Quinta do Contencioso Administrativo do Tribunal Supremo declarando inadmisibilidade dos recursos, o 8 de outubro de 2015, o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia dita sentenza anulando a declaración de impacto ambiental de EDAR para Silvouta do 10 de agosto de 2009.
O PSDG, PSOE e o PSOE solicitaron reiteradamente dende hai máis dun ano e medio no Parlamento de Galicia e no Congreso dos Deputados o proxecto de construción da EDAR do Souto sen obter resposta. Por certo, como é posible que unha das administracións implicadas, o Concello de Santiago, non teña copia deste proxecto? O 14 de abril de 2011, o Tribunal de Xustiza da Unión Europea dictaminou que as autoridades españolas estaban a infringir a legislación da Unión Europea ao non recoller e tratar adecuadamente as aguas residuais urbanas vertidas por 37 aglomeracións, entre elas Santiago de Compostela. A Comisión pide en novembro de 2016 ao Tribunal de Xustiza da Unión Europea unha multa tanto alzado por un importe de máis de 46 millóns de euros e propón tamén unha multa diaria de 171.000 euros se non se logra o pleno cumprimento na que data o Tribunal dite a súa segunda resolución. O Grupo Municipal do PSDG-PSOE entende que non se poden perder os fondos FEDER previstos para o período de programación 2014-2020, porque en todo este tempo, sí, se perderon as achegas da subvención FEDER do programa 2007-2013 e tense que facer fronte a esta multa da Unión Europea. E o que se pide é que se licite inmediatamente a construción da EDAR para non perder novamente os fondos comunitarios. É necesario exixir que a EDAR de Santiago conte coa mellor e máis avanzada tecnoloxía para a depuración das augas, que a repartición do financiamento o Concello de Santiago teña un tope máximo e que se garanta que calquera sobrecusto ou perda de subvención non se vexa repercutida sobre o conxunto dos cidadáns composteláns, senón sobre as administracións que toman a decisión. Devandito todo isto, esperamos que hoxe o Concelleiro de Medio Ambiente na súa comparecencia nos detalle as xestións realizadas tanto co Ministro como co Conselleira co xeito de axilizar a execución desta infraestructura esencial para Santiago. Así mesmo, queremos saber se como Concelleiro de Medio Ambiente ou se o alcalde da cidade tiveron acceso ao proxecto de construción da depuradora de Osouto, que se nos negou ao Partido Socialista. En caso de resposta afirmativa, tales son as conclusións do mesmo. E, por último, 3 preguntas. Son coñecedores de cando se van iniciar as expropiacións dos terreos? Prevén algunha data para o inicio das obras? Teñen coñecemento de presentación de algún recurso por parte de asociacións ou plataformas de defensa do medio ambiente? Moitas grazas. Gracias, Paco. Agustín. Moitas grazas, señor alcalde. A verdade é que acabamos de asistir, penso, a un adianto do que será o pleno de orzamentos, porque o señor voceiro do BNG fixo unha solicitud de comparecencia solicitando a aclaración das medidas de urxencia previstas para reducir a contaminación e mellora aos ecosistemas acuáticos dos áreas. O señor concelleiro pois non referiu nada ao respecto do que solicitaba o señor do BNG, non? Pero, bueno, eso xa é outra cousa. En todo caso, estamos a falar dunha competencia e dunha responsabilidade exclusivamente municipal por lei de bases de réxime local. Estamos a falar de que a declaración de interese xeral non exime de responsabilidade ao Concello, o saneamento, a depuración, a situación do río Sar e do Sarela non é soamente a depuradora é unha parte imprescindible, importante, pero non é a única. Durante moitos anos houbo un desinterese nesta cidade como consecuencia da declaración de interese xeral, precisamente, mantendo un emprazamento inaceptable dende todos os puntos de vista que a Xustiza ratificou como inaceptable. Se a ubicación do emprazamento houbera estado no debate antes, agora habería unha instalación nova, sin dúbida. Pero tamén é certo, teríamos un problema. Nun prazo extremadamente curto, o Goberno do Partido Popular, tanto no Concello como na Xunta de Galicia e en Madrid, foi capaz de tramitar unha declaración de impacto ambiental para contar cunha depuradora moderna, unha depuradora nun emprazamento moito millor que a Silvouta, millor que a anterior, maior e millor tecnolóxicamente falando, comparada, por certo, coa non nata da Silvouta, que era de menor capacidade e peor tecnolóxicamente. Existe un anteproxecto, existen fondos europeos do período 14-20, e o que temos que preguntar, e o que nos gustaría, puesto que a nosa intervención é para facer observacións, formulacións ou preguntas, que fixo o Goberno de Compostela Aberta dende xuño de 2015 polo saneamento da nosa cidade. Nos pensamos que foron 2 anos perdidos na nova EDAR, nas medidas provisionais, que agora parece ser que o pasado martes comenzaron a aprobar a nova instalación, e tamén nos colectores do Sar e, por suposto, nos colectores de Sarela, donde que nos saibamos o Ministerio aínda está agardando por las observacións técnicas que nos deixamos tramitadas estando no Goberno. Pero como a verdade é que, sinceramente, creemos que hai que mirar cara ao futuro, nos temos claro o que é necesario facer. O que é necesario facer é pechar o financiamento, é concretar a solución
técnica millor para os colectores do Sarela, que son tamén unha peza clave para acadar o saneamento dos nosos ríos. Atopar recursos no ámbito, lóxicamente, do Concello, no ámbito da Xunta de Galicia e tamén acadar a maior aportación posible da Administración Central para a execución desta obra e traballar no novo marco, porque tamén temos que traballar no novo marco de xestión integral do servizo do noso Concello, tamén avanzar no saneamento do resto do rural do noso Concello, porque todas as nosas parroquias pois teñen tamén dereito a contar co saneamento e tamén, lóxicamente, facer reunións cos colectivos, pero a verdade é que nós temos a sensación de que o único que fixo este goberno foi, sí, moitas reunións, son imprescindibles, coñecer a opinión dos colectivos é imprescindible, pero penso que tamén é imprescindible falar coas administracións e avanzar nos trámites. E a administración non soamente é o goberno, digo, polo muletilla de que estamos cun goberno, estivemos cun goberno en funcións. A administración ten moitos máis estamentos que o propio goberno, os propios máximos responsables. Podería criticar, e de feito critiquei o que non fixo o goberno durante estes 19 meses. Vostedes, obviamente, os membros do goberno poderían criticar o que aconteceu neste Concello dende sempre, porque vostedes non estiveron nunca no goberno. O señor Reyes xa o fixo, pode criticar o que fixo ou deixou de facer o Partido Popular. E nós poderíamos criticar, lóxicamente, o que non se fixo durante eses longos mandatos do goberno de progreso que tanto lle gusta lembrar ao señor Reyes. Pero, en todo caso, créanme, non o que propoñemos, o que queremos, e o digo con total sinceridade e a máxima humildade, é mirar cara ao futuro. Nesa actitude, en ese contexto, o resto dos grupos atoparán a este grupo. E créanme, creo que eso é o que necesita o medio ambiente de Santiago de Compostela. Moitas gracias e máis nada. Segunda intervención, Xan. Nada, O que queres empregar. No, por dar dúas respostas das preguntas que fixo o señor Paco Reyes, non a todas, xa por ser breve. Logo, efectivamente, estamos no goberno desde o ano 2015, que fixemos en ese momento en intentar mover este tema, o enumerei na miña comparecencia, só salientar que desde ese ano 2015, que curiosamente foi o ano que vostede dixo e anunciou en 2011 da man do antigo alcalde Conde Roa, que sería cando se inauguraría a depuradora. Pois estamos no 2017 e está exixindo responsabilidades aos demais. Aquí todos temos que asumir a nosa parte alícuota, é un proxecto de cidade, non vou entrar en máis debates, insisto, xunta de portavoces é unha petición expresa de ter unha postura de cidade para poderla levar diante do resto das administracións. Grazas. Moi ben. Remataría logo a comparecencia do concelleiro Xanduro. Pasaríamos agora ao punto de rogos e preguntas antes das mocións de urxencia. Empezaríamos na quenda de rogos cos tres primeiros, que son rogos do Partido Popular. O primeiro é para o traslado de Dar dos Bornais á zona dos Vilares. Agustín. Moitas gracias, señor alcalde. O rogo que presenta o noso grupo podese considerar complementario do realizado na anterior sesión plenaria do mes de decembro polo grupo socialista. Por lo tanto, nace co grupo socialista e pretendemos que teña continuidade con este segundo rogo. Daquela solicitábase a recuperación da inutilizada depuradora de Bornais para ser trasladada a algún punto do rural da zona norte do Concello, citando a modo de posibles localizacións os núcleos de Grixoa, Nemenzo, Busto ou Marantes. Dende o Grupo Municipal Popular compartimos esa iniciativa socialista de aproveitamento dunha instalación existente que ben podería prestar un valioso servizo en calquera dos numerosos núcleos que a día de hoxe aínda carecen de instrumentos axeitados para o tratamento das augas residuais. Unha utilidade que evidentemente é tal como comentou o concelleiro de Medio Rural na pasada, que unha utilidade que estaría condicionada a que a situación do equipamento pasado o tempo permita a súa reutilización. Con esta premisa consideramos que a prioridade para a localización desa estación depuradora autónoma podría concretarse dentro da zona norte a que aludía a iniciativa socialista no núcleo dos Vilares. O motivo non é caprichoso. Facemos esta proposta en base a tres motivos. En primeiro lugar, porque existe unha demanda veciñal e unha necesidade nesa zona. En segundo lugar,
a previsible tardanza na conexión á rede xeral de saneamento do Concello cara á estación depuradora de aguas residuais e dar nova como consecuencia, entre outras cuestións, do retraso na tramitación do colector do río Sarela, e en terceiro lugar, e sobre todo, porque se podería facilitar moito a súa instalación aproveitando a execución por parte da Xunta de Galicia da variante das Aradas. Esta circunstancia permitiría que a través dun acordo co Goberno galego se poidera simplificar, agilizar e nos pensamos que abaratar a posta a disposición deste equipamento para o tratamento das augas residuais desa zona en concreto. Todo iso está claro, tendo en conta para a instalación aspectos decisivos como poden ser a adecuación da rede existente, os condicionantes de nivel, as características do lugar concreto, etc. E por iso facemos o rogo que non vou a ler por razóns de eficiencia e eficacia. E para non alongar a miña intervención. Moitas grazas. Gracias, Agustín. Rafa. Bueno, boa tarde a todos, compañeiros e compañeiras de corporación. Tal e como comentei, vou dar conta do rogo que no pleno pasado fixo Gonzalo Muiños, e que neste caso pois especifica o Partido Popular dándolle un emplazamento xa, digamos, máis concreto, aunque témome que non vamos a poder dar conta do traslado deste EDAR aos Vilares, porque parece ser que non reúne as condicións exactas non reúne os requisitos técnicos adecuados para a instalación nesa zona. O que sí, que como dato positivo parece ser que a EDAR vaise poder recuperar e que vamos a poder poñer en funcionamento, e o que estamos traballando ahora é buscar pois un emplazamento máis adecuado que permita pois dotar de maior abastecemento e saneamento ao maior número de casas posibles, que vai ser o criterio que sigamos. Entón, o que non comentou o técnico, cal lle remitimos o encargo deste traballo, é que parece ser que a zona dos Vilares, sin discutir que ten falta de abastecemento e saneamento, que veremos a ver que outras alternativas podrían haber para aí, pois parece ser que non vai poder ser coa EDAR de Bornais. En todo caso, vamos a aproveitala, por suposto. Agora hai que facerlle un pequeno arranxo, porque levaba anos inutilizada, pero parece ser que vamos a poder poñela en marcha e levarémola pois seguramente a algún dos emplazamentos que na anterior rogo comentara Gonzalo. Máis nada. Gracias, Rafa. Segundo rogo do Partido Popular para a renovación da publicidade estática do Concello en eventos e instalacións municipais. María. Boa tarde, grazas, alcalde. Boa tarde a todos os concelleiros e as concelleiras. Con este rogo solicitamos que se proceda, alo menos gradualmente, a renovar os soportes publicitarios da imaxe institucional do Concello. Xa saben a que consiste nas torres da catedral sobre un fondo morado ou granate, non sei exactamente como é, o fondo negro, o fondo blanco, que se colocan nos eventos organizados ou participados pola administración local, así como aqueles que se sitúan nas distintas instalacións municipais, especialmente as deportivas. Moitos destes soportes atópanse en mal estado, precisamente disto xurde este rogo de cando un vai ao fútbol a San Lázaro ou a ver o futsal, ou mesmo os soportes que se colocan nas carreiras do Corresán, pois un pode comprobar ese estado algo deteriorado, e é un comentario que fai moita xente. Por eso se trae aquí. Proxecta unha imaxe de abandono que é preciso remediar, como digo, alo menos gradualmente, que non deberá ser representativa nin da cidade nin do conxunto desta corporación. Mais nada, grazas. Gracias, María. Nova. Hola, boa tarde a todos. Pois, María, creo que tes toda a razón do mundo con este rogo, e nada máis que decir que intentaremos polo menos paulatinamente ir cambiando o tema das publicidades. Gracias, Noa. O terceiro rogo tamén é do Partido Popular para a reparación da área de estacionamento de San Lázaro e o contorno do centro da asociación Sarela. Sí. Maite. Hola, boa tarde. Grazas, alcalde. A falta de resposta habitual por parte do Grupo de Goberno ao conxunto das iniciativas da oposición e de maneira máis acusada aos simples rogos que se lle formulan fai que presentemos unha solicitude que xa lle foi transmitida no transcurso da sesión plenaria do pasado mes de maio por parte do Grupo Socialista. Daquela, o Grupo Socialista facía ese eco da inquedanza da veciñanza e das persoas usuarias da área de aparcamento situada na confluencia da rúa San Lázaro e Clemente Fernández, fronte do edificio da Consellería de Medio Ambiente. Como era de esperar, despois de 8 meses sen actuar, a situación empeorou, aumentando os estragos na celosía do solo
e cunha maior afectación aos bordes que delimitan este espazo, coa beira rúa, pola que compre non esquecerlo, transitan, ademais da veciñanza, moitas persoas que traballan ou que fan xestións na contorna, tamén os peregrinos e peregrinas que fan o camiño francés. Trátase, pois, dun punto de gran importancia non só polo servizo que presta, senón pola imaxe que está a ofrecer na nosa cidade. Na mesma liña queremos facer chegar ao Goberno a necesidade de actuar nas inmediacións do centro que a Asociación de Dano Cerebral de Compostela Sarela ten na rúa Pedro Cabezas González, na zona de Traspasional. Cuestión que nos foi transmitida tanto por persoas que allí traballan como por persoas que por ali transitan. En consecuencia, o rogo é que por parte do Concello se dan as instruccións precisas para acometer de forma inmediata a reparación do acceso á área de aparcamento de San Lázaro e tamén a mellora dos accesos ao centro que a Asociación de Dano Cerebral de Compostela Sarela ten na rúa Pedro Cabezas. Mais nada, moitas gracias. Moitas gracias, Jorge. Bueno, son dúas zonas nas que somos conscientes de que hai ese problema de mantemento. En concreto, a da área de aparcamento estaba xa detectada desde o mes de maio. O contrato de mantemento está priorizando as vías rodadas sobre as áreas de aparcamento, pero están pasados os informes e en próximas datas se resolverán esos problemas de mantemento tanto no aparcamento como na zona do SUM 14, bueno, donde está o Centro de Danos Cerebrales Sarela. Se interrogo do Partido Socialista sobre acondicionamento dos accesos ao Parque Monte da Almáciga. Gonzalo. O Parque do Monte de Almáciga atópase sobre a colina máis alta do casco urbán da nosa cidade. Esta característica convirte nun miradoiro privilexiado polas súas vistas sobre a paisaxe que a través da Rúa de Teo conecta co Parque San Domingo de Bonaval. O Grupo Municipal Socialista xa en xaneiro de 2015 denunciáramos o abandono que estaba a sofrer este barrio, concretamente pois o seu parque, despois do investimento realizado gracias aos fondos do proxecto Urbana Norte, fondos acadados polo Goberno de Progreso. O PSD e a PSOE, xunto coa veciñanza, reclamaron a solución ao terraplén perigoso de acceso ao parque, así como o estado dunhas escaleiras na Rúa Vagalume que non ían a ningún lado, igual que acontece con sendeiro de acceso ás hortas urbanas, que tal como se reflexa nas imaxes axuntadas, está totalmente intransitable. A veciñanza pois leva tempo reclamando o condicionamento das escaleiras de madeira que unen o Monte de Almáciga coa pista polideportiva pola súa peligrosidade e por atoparse nun estado lamentable, sen baranda e nin iluminación. Por todo isto, e polo que presentamos ao Pleno da Corporación, o seguinte rogo, que o Goberno Municipal acondicione debidamente os accesos ao Parque Monte de Almáciga que se detalla neste escrito e do que se acompañan imaxes descriptivas do seu estado. Nada máis, moitas gracias. Gracias, Gonzalo. Xan. Xa estuveron os técnicos de Parques e Xardíns esta semana por ali, están facendo un proxecto, posiblemente cambiemos as madeiras dunha das escaleiras por escaleiras de granito, porque o desgaste efectivamente e a humedade fainas bastante esvaradizas. Ao longo destes días quedará solucionado. Moitas gracias, Xan. E o último dos rogos tamén do Partido Socialista sobre a rehabilitación e recuperación das fontes e lavadoiros da Parroquia da Gracia. Gonzalo. Sí. Na Parroquia da Gracia, nos lugares de Bálsoma, San Silvestre e Sonda Baixo, podemos atopar unha serie de fontes lavadoiros públicos. Estas construcións, lamentablemente, a día de hoxe atópanse moi deterioradas. O mantemento das fontes habitualmente era feito polas comunidades de veciños, pero hoxe, que teñen un valor fundamentalmente decorativo e nada comparable coa importancia de antes, cando non existía auga corrente nos fogares, depende do coidado e mantemento das administracións públicas. Iso mesmo corre cos lavadoiros públicos, creacións populares cunha funcionalidade específica, construídas co aproveitamento da auga sobrante das fontes, que tal como se aprecia nas imaxes asuntadas, están totalmente abandonados. Temos constancia de que están en execución diversos proxectos para a rehabilitación de fontes lavadoiros públicos nas parroquias de San Martiño de Arín, Santa Cristina de Feche, San Martiño de Laraño e San Paio de Sabugueira. O obxecto destas actuacións é precisamente procurar manter en bo estado estas construcións por seu elevado valor paisaxístico, fomentando o seu uso como espazo de lecer, así como a súa utilización pola veciñanza. Por todo isto, e porque tamén nos lo pediron pois os veciños de Ida Gracia, pois que o Goberno Municipal estude a redacción dun proxecto de rehabilitación e recuperación das fontes e lavadoiros hitos na Parroquia da Gracia, concretamente nos lugares Bálsoma, San Silvestre e Sonda Baixo. Moitas gracias, Rafa. Bueno, boa tarde de novo.
un pouco sobre este debate xa saliu antes no largo do pleno sobre a proposta para facer un estudio sobre todas as fontes e lavadoiros do Concello, pois estas serían 3 máis das dúcias e dúcias que temos polo Concello e que estarían pendientes de rehabilitar. Na oficina de proxectos e obras do Concello de Santiago existían innumerables proxectos para a rehabilitación de memorias valoradas, sobre todamente para a rehabilitación de fontes e lavadoiros. Executáronse 7, pois debe de haber unhas 60 ou 70. Bueno, vamos a intentar este ano íbamos a aproveitar esas memorias valoradas para seguir, igual que fixemos agora con estas 5, seguir avanzando nesa materia, pero dándolle unha volta co concelleiro Xan, pois é bastante probable que as xuntemos prácticamente todas e as saquemos pois a licitación, pois digamos porque ao final como pois porque nun sitio sí e noutro non, bueno, pois creo que é bo pois que ademais son proxectos que non son excesivamente custosos e que creo que dá un servicio pois á veciñanza, pois como punto de reunión e incluso pois como posta en valor, digamos, algunhas delas pois teñen incluso un gran valor arquitectónico. Creo que é unha moi boa idea a de volvelas a poñer todas en marcha, en funcionamento, e simplemente pois pedimos un pouquiño de tempo para ir desarrollando estes traballos. Máis nada. Moitas gracias, Rafa. Pasaríamos ás preguntas. A primeira é do BNG sobre a planificación para conseguir que as obras da estación intermodal se inclúan nos vindeiros orzamentos do Estado. Rubén. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Bueno, esta pregunta ten que ver pois con algo que xa temos debatido neste pleno con intensidade, non? Que é o futuro desa futurible estación intermodal, non? O goberno municipal asinou un convenio. Desde o noso punto de vista, pois unha das decisións peor tomadas por este goberno a respecto dos intereses colectivos de Santiago de Compostela. Nese convenio aceptouse unha cláusula que até o momento nunca se puxera en riba da mesa, e é que o Ministerio non ten que comezar esa estación intermodal ata que a estación de Santiago chegue aos 3,5 millóns de pasaxeiros. Esa é unha exixencia que non se pide a outras cidades, desde o noso punto de vista un agravio comparativo, unha cifra tamén arbitraria e desde logo un condicionante pois que dificulta que no corto prazo Santiago de Compostela teña esa estación intermodal, non? Hoxe mesmo un medio de comunicación facía seco, non? Que desde xaneiro a novembro do ano pasado pois pasaran 2.250.000 persoas pola estación de Renfe de Santiago, non? E que a proxección sería de rematar o ano con en torno a 2,5 millóns de pasaxeiros, é dicir, a 1 millón de pasaxeiros de chegar a ese obxectivo. Si temos en conta pois que os diferentes estudos que existen a respecto de como afecta a implantación da alta velocidade o tránsito aéreo, pois que os máis xenerosos, como que fai o seu medio de comunicación, pois falan dun 30 ou un 35% de reducción do total da pasaxe. Eu estou convencido de que eso non vai ser así, que no mellor dos casos será unha reducción do 30, do 35, do 40 da pasaxe a Madrid, que recordo que o ano pasado foi dunhas 500, non chegou a 600.000 pasaxeiros. Fagan contas, entre un 30 e un 40 estamos falando 180.000, 200.000 pasaxeiros máis, sumados a eses 2,5 millóns, estaríamos en 2.700.000, 2.800.000, aínda a 700.000 pasaxeiros desa cifra. Pero que hai un elemento todavía máis preocupante, non? Tal e como ten denunciado o Bloque Nacionalista Galego en reiteradas ocasións, non era creíble para ninguén as datas de finalización do AVE, non? Eu creo que só podía creer o do 2018 pois que o quixera creer, non? Agora mesmo, pois as declaracións do actual ministro de Fomento, o señor Íñigo de la Serna, pois son moi claras. No mellor dos casos, e xa veremos como, 2021-2022. Por tanto, a pregunta é moi concreta. Que estimación de ano fai o Goberno Municipal de Santiago a respecto de cando Santiago vai chegar aos 3,5 millóns de pasaxeiros e, por lo tanto, poderá ter estación intermodal? Moitas gracias, Rubén. Jorge, Duarte.
Pois a contestación á pregunta é moi clara e a contestación evidentemente non vai ser moi clara, porque as estimacións cada un pode ter as súas e o Ministerio poderá ter unhas, o Concello terá outras e posiblemente o AVE iba a estar terminado no 2012, no 2015, no 2018. En función de todo eso será cando teñamos a estación. A pregunta di que está facendo o Goberno acerca desto. Nos pedimos unha reunión co Ministerio a finais do ano pasado, despois de distintas reunións tamén ca Consellería de Infraestructuras a última no día de onte para intentar mellorar e asustar o deseño de estación de autobuses. Hai o compromiso de pedir conjuntamente ás dúas administracións, a autonómica e o Concello, solicitar unha entrevista urgentemente para retomar o que sería os traballos da estación intermodal. O compromiso do Ministerio para o ano 2018-17 era a parte das obras que xa está facendo para acondicionamento das plataformas para a chegada do AVE e a mellora da mobilidade ca instalación do ascensor, obras que nunca estuvemos de acordo pero que se están facendo, son unha teórica primeira fase que supoñen un acondicionamento para a chegada da estación intermodal. Está traballando neso. O compromiso que tiña o Ministerio sería para este ano 2017 redactar o proxecto de execución da plataforma que comunicaría a Rúa do Hórreo ca estación de autobuses. Ese compromiso non temos ninguna constancia de que non se vaya a executar, e o que sí podemos decir é que para nós o importante non é o cando, sino que este ben feita e que responda ás necesidades da cidade. Eu, como non vou xogar a futurólogo, ti falabas dun 30%, o que si hai son unha serie de datos que están enriba da mesa. O número de usuarios na cidade de Santiago de Compostela está aumentando nos últimos anos máis dun 10% por ano. Por outra banda, temos unha estimación dun trasvase de usuarios do bo ao transporte ferroviario. Se xuntamos os dous datos da progresión do eixo atlántico máis a progresión que terá o AVE, eu estimo que no horizonte 2020-2025, cando o importante é que se empece o proxecto no momento aceitado, estaremos nesos números. Cando teremos estación intermodal? Eu non o podo saber, igual que tampouco, por desgracia, podemos saber cando chegará o AVE. Se as cousas foran tan fáciles, contestaría. O que nós si temos claro é que seguiremos presionando por ter a mellor estación intermodal posible e no prazo máis corto. Esa é a contestación. A seguinte pregunta é do Partido Socialista sobre a cafetería da Dársena de Xoán 23. Gonzalo. Sí. A cafetería situada na Dársena Xoán 23 é propiedade do Concello. Na actualidade está aberta ao público e o Grupo Municipal Socialista non ten constancia de que existe un contrato para o desenvolvemento deste servizo, nin por tanto a adxudicación a ningunha empresa privada. Tampouco nos consta que este sendo xestionada por personal do Concello, polo que solicitamos contestación oral á seguinte pregunta: que é a situación na que se atopa a cafetería da Dársena Xoán 23 da que é propietario o Concello, concretando na resposta se a xestión é directa ou existe un contrato en vigor e se este fora o caso, cando se adxudicou, por canto tempo e cal é o canon que ten. E máis. Dalle, Jorge. Esta é das preguntas que sempre dá gusto contestar, porque pregunta un representante dese tan mencionado no día de hoxe Goberno de Progreso, durante o cal esa cafetería quedou sin contrato. Había unha concesión que venceu no ano 2009, creo que exactamente. Goberno de Progreso, Partido Socialista, BNG, levábase directamente do servicio de contratación. Despois pasou ese outro goberno dos tres alcaldes e tamén seguiu estando en precario ese mesmo contrato pola explotadora, creo que Casal y Cotón, e seguiu estando en precario. Na actualidade sigue estando en precario, pero polo menos si podemos decir algo. Porque non sei o que fixeron os outros dous gobernos anteriores. Este goberno si tomou unha decisión que a xestión desa cafetería pase a ser de Tusa, como todos entenderíamos que era o lógico, levando a xestión. Por lo tanto, a partir desa encomenda sacará o concurso Tusa, pero houbo que dar pasos previos como decidir que a xestión fora Tusa. Pero estas preguntas que veñen do pasado, cando todos os que están aí, o Goberno de Progreso, o Goberno dos tres alcaldes do PP, pasaron e non resolveron, dá gusto que nós teñamos que resolvelo nun ano. 19.
Dependía de contratación. Costou moito explorar o tema, Gonzalo. Costou, claro. A seguinte pregunta é do PSOE sobre a celebración da Gala do Deporte. Gonzalo. Os anos veño organizando anualmente a Gala do Deporte Compostelán, evento que pretendía recuperar a memoria histórica do deporte da cidade e homenaxear os seus representantes. Esta festa do deporte santiagués reunía anualmente a todas as persoas vencelladas a alguna modalidade deportiva da cidade, así como a representantes institucionais, culturais, centros educativos e empresariais. No pleno ordinario de marzo de 2016, o Grupo Municipal Socialista presentou unha pregunta oral co obxecto de saber se o Goberno Municipal tiña pensado celebrar a Gala do Deporte de 2015, ao que a concelleira contestou textualmente que o ia pensar. Case un ano despois, a vista de que a Gala 2015 non se celebrou, quedando, por tanto, no pensamento da delegada de Deportes, Gonzalo Muiños volve a facer a mesma pregunta, se se vai celebrar por parte do Goberno Municipal a Gala de Deporte 2016, e se é así, cando, ou se que non, pois por que non? Nada máis. Moitas gracias, Noa. Bueno, moi boa tarde novamente. Gonzalo, os recursos económicos e sobre todo os humanos son os que son, sobre todo no meu departamento, e este ano as prioridades foron enfocadas, como sabes, a cuestión de mantemento e de obras nas instalacións que estaban acarrexando grandes deficiencias, e tamén fixemos un esforzo grande por ir recuperando paulatinamente actividades que deixaron de facerse e que dependían do departamento, non como esta, que era unha actividade que históricamente organizaba aquela Fundación Compostela Deporte. Que está, bueno, nos centramos basicamente nas prioridades en recuperar actividades posiblemente menos relacionadas con representación institucional e máis con actividades deportivas na rúa, de base, ou eventos deportivos de carácter familiar nos tempos de ocio, que son as que sobre todo ocupan o pensamento desta concelleira. Gracias. Gracias, Noa. Pregunta do Partido Popular sobre a tramitación de facturas pola realización de traballos de pavimentación en viarios municipais. Alejandro. Si me devuelve 13 segundos. Mira, vouche devolver 1 minuto e 14 segundos. Pues, gracias. Para que vexas lo generoso que estou. Bueno, gracias, alcalde. Buenas tardes. La verdad es que el anterior gobierno del Grupo Popular se vio sorprendido por el mal estado de los pavimentos, herencias de los gobiernos de progreso. Y ciertamente tuvimos que afrontar ese problema con dificultades orzamentarias o presupuestarias. En todo caso, todos los contratos que se firmaron con la participación y con el aval de funcionarios públicos. Todas las actuaciones puntuales, todas contaron con informe de la policía local, se pagó siempre a precio de mercado y nunca adjudicamos ni adjudicaríamos a dedo encargos de trabajo de 500.000 euros, ni de 400.000, ni de 300.000, ni de 200.000, ni de 100.000, ni de 75.000. Por el contrario, ustedes, y particularmente usted, señor alcalde, abro comillas, prescindiendo total y absolutamente del procedimiento establecido en la ley de contratos y con una contradicción clara, flagrante y grosera con la misma, a precio presumiblemente mayor que el precio de mercado, encargó trabajos por alrededor de $500.000 de euros. Han transcurrido unos 10 meses desde entonces y la verdad es que no hemos visto un reconocimiento de la supuesta obligación, al menos por lo que se refiere a los trabajos de los pavimentos asfálticos. Es posible que los pavimentos no asfálticos hayan sido tramitados a través de un contrato menor, pero no hemos visto, como digo, ese reconocimiento, el reconocimiento de la supuesta obligación en el caso de los pavimentos asfálticos, y hablamos de una supuesta obligación de 440.000 euros, lo cual podría suponer un serio lastre para los presupuestos del año 2017. Por eso queríamos preguntar por este asunto. Concretamente queríamos saber si se negarán ustedes a abonar unos trabajos por el hecho de que los mismos no respondan a una contratación lícita y si por lo tanto se expondrán a una posible sentencia judicial, o si por el contrario están ustedes decididos a realizar un reconocimiento extrajudicial de crédito, supongo que con cargo al orzamento del año 2017, y si en ese sentido advertirá usted a los miembros de la Junta de Gobierno de lo que eso supone. Nada más, muchas gracias. María.
Boas tardes a todos de novo. Vou contestar por separado as dúas preguntas que se fan. En relación á primeira pregunta, que previsión manexa o Goberno con respecto á tramitación das correspondentes facturas relativas aos referidos traballos de pavimentación? Estas facturas correspondentes á liquidación número 1 e número 2 por importe de algo de máis de 400.000 euros foron realizadas por este Goberno nun contrato de emerxencia para acometer obras nos grandes riscos que había na seguridade viaria producto do abandono no mantemento dos viais públicos que nos deixou de herdanza o Partido Popular. As facturas teñen data de rexistro do mes de agosto. Nese momento carecíase de crédito suficiente na partida para proceder ao pago das facturas, mas sí que se procedeu ao pago de outra de 95.000 euros. O 14 de setembro, nunha resolución, recoñécese a disposición das obrigas e o recoñecemento delas, e o 12 de decembro, con proposta previa do Departamento de Obras, un decreto da Consellería de Economía e Facenda, habilitamos crédito mediante unha transferencia para pagar estas facturas. Feito este resumo, considero aclarado a tramitación xa realizada destas facturas. En relación á segunda pregunta e á exposición que aquí acaba de facer o Partido Popular, é falso a adxudicación a dedo. A adxudicación a dedo foi o que fixo o Partido Popular, que nós tivemos que levantar o reparo e que trouxemos tamén a este pleno facturas a dedo de 3.000 euros por importes globales de centos de miles de euros, pero a dedo por 3.000 euros a dedo, para tapar fochancas que ao final non arreglou, pero sí que lle entou a fiebre na campaña electoral. Señor Brunete, neste concellos que teñen unha experiencia completísima de facer contratación ilícita, como vostedes pon na exposición da súa pregunta, son vostedes, o Partido Popular. Non fai fallar recordar todos os alcaldes e concelleros que pasaron debido precisamente ás súas ilegalidades. Neste concellos que teñen un histórico en negar a pagarse facturas, son vostedes, non Compostela Aberta, os que... Perdoade, esta é unha miña intervención, nos estivemos calados mentras intervíades. Os que teñen o seu currículo non pagar facturas, como decía, son vostedes. Bueno, a través de sentenzas que pagamos nós, que é moi bonito non pagar e que paguen os outros, non? E non me vou moi atrás, fai un mes e medio trouxemos este pleno un expediente para habilitar crédito para pagar sentenzas, dúas delas derivadas de sentenzas por non ter pagado as facturas nese momento. E vou recordar, unha delas era facturas vinculadas á asesoría xurídica, 180.000 euros de facturas que non se pagaron, pero sí que se efectuaron os gastos polo Partido Popular, ten desas sentenzas nese expediente que trouxemos aquí ao pleno, non me estou inventando nada, e que chegou unha sentenza dicindo que esas facturas devoltas polo Partido Popular tiñanse que pagar a outra coñecida por todos, o 1.000.000 de euros do Parque de Bombeiros, non? Eu pediríalle, señor Brunete, que non pense que todos somos da mesma condición, non? Non todos gestionamos de forma tan lamentable os recursos públicos e a tramitación das facturas está realizada. Gracias. Pasamos... Non, hai pregunta e resposta. É unha cuestión de orden. Non hai cuestión de orden. Se non che gusta a resposta, é unha cuestión. Igual que non nos pode gustar a pregunta, quero decir. Quero facer unha cuestión de orde sobre a intervención da concelleira. Pois, se é unha cuestión de orden formal, si. Ti sabes perfectamente o que é unha cuestión de orden. Se é para aproveitar para facer unha intervención... Unha cuestión de orde é decir que se a concelleira ten coñecemento de algún feito ilícito por algún membro desta corporación, que o poña en coñecemento da xustiza. Non, eu teño coñecemento do que pasou neste concello durante 4 anos gobernado polo Partido Popular. Eu creo é fácil. Eu creo que esa recomendación, que non é unha cuestión de orden, podes ya recomendar a Brunete cando fai as preguntas e meta a terminoloxía de ilícito. Pues, é dicir, é así de doado. É así de doado. É dicir, pero de todas maneiras imos a retomar o ambiente que nos caracterizaba. E imos a pasar a pregunta tamén do Partido Popular sobre o novo proceso de concesión de locais na nave 5 da Praza de Abastos. Gracias, señor alcalde, de novo. Bueno, supoño que non negará a concelleira a aposta que o anterior goberno do Partido Popular, tanto a nivel local como a nivel autonómico, como a nivel do Estado, fixo pois en prol da Praza de Abastos de Santiago. Certo que quedou por definir o uso... Escoita? Sí. Se escoita baixo. Bueno, certo decía que quedou por definir o uso da nave 5, que quixemos repensar cos colectivos profesionais. Nese sentido, aprobouse neste pleno a realización dunha consulta e, lamentablemente, ese acordo se incumpriu e se licitou a adxudicación dos locais nuns termos que deron como resultado pois unha baixa concurrencia e un número escaso de adxudicatarios. 3, creo. 3.
Sí. Antes de que se producira a adxudicación definitiva, o Grupo Popular lle exixiu, bueno, pues que desistisen do procedimento, que empezaran de novo dun xeito máis racional. Eu non vou dicir que a concelleira actuase dun xeito soberbio, pero dende logo, cando menos, creo que emprendeu unha fuxida cara adiante. Agora anuncia vostede un novo proceso, e creo que está situada pois ante un dilema de consecuencias pois para o conxunto da cidade, ante un dilema cuyas consecuencias pois se poden prolongar cando menos durante 15 anos, porque se cambia as condicións estaremos ante dous reximes distintos de explotación, co que eso suporía de agravio e co que eso suporía tamén pois de competencia desleal promovida polo propio Concello de Santiago, polo propio goberno municipal. Pero é que se mantén as mesmas condicións, pois o que se mantén é un escenario de inseguridade xurídica, sabe o ben, a respecto da posibilidade ou non do destino dos produtos, e se mantén tamén a posibilidade pois de que se presenten, se sean adjudicatarios de locais, proxectos cun nivel de calidade moi baixo na explotación. Por lo tanto, queríamos saber como vai ou como pensa resolver este dilema. Gracias, Alejandro. Marta. Sí, boa tarde de novo. Bueno, imos a contextualizar un pouco este tema da nave 5, que en reiteradas ocasións tamén sae no pleno. A Xunta de Goberno, o 22 de abril de 2016, como saben, aprobou o prego para a concesión de diversos postos na nave 5 da Praza de Abastos, que serán destinados á venda de produto agroalimentario elaborado ou semielaborado para o seu consumo fora do mercado. Lembrarvos tamén que este prego de condicións puxo punto final a varios anos de inoperancia dos anteriores gobernos municipais, que deron 1000 voltas a diferentes proxectos que se poderían levar a cabo na nave 5 do mercado de Abastos, dende aquel supermercado do que se falou xa casi hai unha década ata o espazo puramente gastronómico do que se falou durante o goberno do Partido Popular. Compre lembrar, o Goberno de Compostela Aberta tiña o compromiso de desenvolver un proxecto para a Praza de Abastos que complementase a súa oferta actual, pero non que pervertira a súa esencia, cun proxecto gastronómico desmesurado como pretendía o Partido Popular. Un proxecto que podería ter certo éxito, tal vez a curto prazo, pero que consideramos que a medio e longo prazo sería un fracaso, porque faría que o mercado perdese o seu carácter diferencial e pasara a convertirse nunha copia de calquera modelo alleo. Tamén compre lembrar que o proceso de redacción dos pregos para os postos da nave 5 partiron do compromiso adquirido por Compostela Aberta coa cidadanía e levamos, sí, señor Brunete, a cabo un proceso de diálogo e consultas por unha banda coa cooperativa do mercado de Abastos e coa Asociación de Hostelería de Compostela. O resultado dese diálogo foi o prego aprobado e o proceso de adxudicación que o Partido Popular formou parte en todo momento. Polo tanto, consideramos que o proceso de elaboración do prego de condicións da nave 5 cumple 3 condicións. Parte dun compromiso electoral de Compostela Aberta, plantexa un modelo que consideramos que reforzará a esencia actual da Praza de Abastos sin introducir novos elementos que poderían facer perder a súa esencia e, en último lugar, é un modelo que definiuse tamén a partir, reitero, do diálogo e o intercambio de ideas con entidades directamente vinculadas. Rematado o proceso de licitación deses locais, observouse, como saben, que quedaron locais sen ocupar, porque gran parte das empresas que concorreron a ese proceso, como o señor Brunete sabe, quedaron excluídas do mesmo. Sabe fundamentalmente que quedaron excluídas do mesmo por problemas na forma de presentación da documentación exixida para concorrer ao proceso, é dicir, foi unha desestimación por problemas de tipo formal. Na actualidade estáse tramitando novamente a licitación dos locais que quedaron vacíos e ademais acompáñase a esa licitación, que agardemos que en breve, sesa na vindeira Xunta de Goberno ou na próxima, acompáñase con unha realización dunha actividade formativa por parte da Oficina de Desenvolvemento Económica aberta a todas as empresas e profesionais para emprender, para dar formación, emprender ou ampliar as súas liñas de negocio na Praza de Abastos, na que se explicarán tamén os procedimentos administrativos a seguir para concorrer á licitación destes locais. Por outra banda, e rematando, porque remata o tempo, o prego que se está a tramitar, e como non podería ser de outro xeito, señor Brunete, é fiel ao aprobado no mes de abril e aos principios que o sistema de traballo do que explicamos con anterioridade. Moitas grazas. Gracias, Marta. Sexta pregunta do Partido Popular sobre as previsións do Goberno en relación coa xestión dos quioscos municipais. Alcalde, boa tarde. Boa tarde, concelleiras e concelleiros. No pleno do pasado mes de maio aprobábase unha iniciativa deste grupo para a regularización e reapertura
de 4 quioscos de titularidade municipal. Estos están situados na avenida Xoán 23, Alameda, Praza de Vigo e Rúa Bernardo Barreiro Vázquez Varela. O acordo instaba que se abordara canto antes a regularización da autorización para a explotación e xestión destes 4 quioscos que estaban pechados, para facilitar a súa apertura a través dun procedimento de concorrencia competitiva primando o carácter social dos establecementos ou, de ser o caso, a súa retirada para recuperar o espazo público e a mellora ambiental das zonas onde están asentados. No mesmo mes de maio, o Goberno deste Concello decidiu utilizar as fachadas destes quioscos para colocar varios pósters a xeito de exposición conmemorativa do centenario da creación das Irmandades da Fala. Rematado o ano de centenario das Irmandades da Fala e dado que continúan pendente o cumprimento deste acordo plenario, este Grupo Municipal do Partido Popular formula a seguinte pregunta. Por unha banda, que xestións leva feito o Goberno para o cumprimento do acordo plenario en relación con estes 4 quioscos municipais? E pola outra, cales son as previsións temporais o respecto da súa regularización, tanto apertura ou peche, ao longo deste ano 2017? Moitas gracias e nada máis. Vou contestar eu, Pepa. Previamente a aquel pleno houbera varias xuntanzas en alcaldía cos administradores concursais nas cales se amosou interese na rede de quioscos de maneira informal e eles estaban en contacto con outros concellos na mesma situación, en outras cidades, Pontevedra, Coruña, outras situacións. Despois da sesión plenaria recibimos comunicación dos administradores concursais dándonos un prazo para amosar ou non amosar interese na rede de quioscos, o cal se lle fixo constar por escrito reiterándonos no interese, reiterando que había un acordo plenario a maiores e pedíndolle que en todo caso fixaran unhas condicións para poder ser valoradas. Isto estou a falar hai un mes ou mes e pico. É dicir, este último escrito por parte dos administradores e unha contestación dende a alcaldía que está a vosso dispor para o que queredes. Volveré a activar un contacto personal, é dicir, porque eu entendo que eles están pechando o proceso e o que non fixaron en ningún momento foron as condicións para poder quedar ca rede de quioscos. En ningún momento as chegaron a cuantificar nin a fixar, formalmente. De feito, a sensación que daba no escrito que presentaron era incluso de querer sacar os quioscos, porque establecían un plazo para reiterarnos no interés que xa amosáramos e se non entendían que desistíamos do interese polos quioscos, se nos reiteramos no acordo plenario. Eso está por escrito posto. Dende a alcaldía saiu. Por eso contesto. Hai a última das... a penúltima das preguntas tamén do PP sobre a tramitación da convocatoria Premio Xoana Torres para o ano 2016. María. Grazas, alcalde. Vaya por diante que se formula esta pregunta por mor do que exixe a normativa vixente en materia de subvencións e axudas públicas, en concreto a resolución de 10 de decembro do 15, vixente dende o 1 de xaneiro do 16, que regula o proceso de rexistro e publicación de convocatorias daquelas e que establece literalmente: a eficacia da convocatoria queda supeditada á publicación do seu extracto no Diario Oficial. Dito isto, a Xunta de Goberno de 26 de febreiro de 2016 aprobou as bases da convocatoria do Premio de Ensaio e Creación Audiovisual Xoana Torres sobre a memoria histórica das mulleres de Compostela para o ano 2016. Segundo a base cuarta, o prazo de presentación dos traballos abranguía o período entre o 8 de marzo e o 31 de decembro de 2016. O alcalde non asina ata o 25 de novembro seguinte o traslado para a publicidade do texto nas preceptivas canles legais e a publicación no BOP de A Coruña fai efectiva a convocatoria de 2 de xaneiro de 2017, cando xa rematara o prazo de presentación. A pregunta é se consideran que a tramitación deste premio cumpriu os principios de transparencia e publicidade, porque a falta desta supoño que provocou que quedase o premio deserto, e se non quedou deserto, como resolveron obviar a normativa no que afecta á eficacia da convocatoria? Mais nada, grazas. Gracias, María. Marta. Sí,
Vou tratar de explicar brevemente todas as cuestións que formula a concelleira do Partido Popular, María Corral. Contextualizando brevemente, lembrar que o Premio Xoana Torres foi instituído pola Concellería de Igualdade no ano 1993, co exeto de contribuir ao coñecemento sobre as mulleres que destacaron algún eido, tanto na actualidade como no pasado, na nosa comunidade, e nas primeiras 17 edicións premiáronse traballos inéditos de investigación referidos a calquer aspecto social, histórico ou humano das mulleres. Nas edicións correspondentes aos anos 2009 e 2010 decidiuse abrir o premio ao ensayo, tanto literario como científico, para abarcar diferentes disciplinas. Entre o ano 2011 e 2015 este premio non foi convocado. Compre lembrar que nunca publicouse a convocatoria do premio no BOP. Neste ano 2016 recuperamos novamente o premio Xoana Torres, e mantendo a esencia pola que se creou, acordouse orientalo á recuperación da memoria histórica das mulleres de Santiago de Compostela. Así mesmo, nesta edición está dirixido aos ensaios literarios ou científicos, pero o premio tamén ábrese a traballos audiovisuais. Premio de ensaio e creación audiovisual. Por outra banda, o Concello de Santiago de Compostela asinou un convenio coa Universidade de Santiago de Compostela para, como se viña producindo ata o ano 2010, para difundir e apoiar este premio. Cales foron as vías e os mecanismos de difusión e de transparencia deste premio, que paso a enumerar? O día 4 de marzo, o señor reitor e a Concelleira de Igualdade dá unha rolda de prensa para presentar o premio Xoana Torres. Con data 8 de marzo de 2016 publicouse no diario A Voz de Galicia un faldón de 10 módulos coa apertura da convocatoria. Con data 8 de marzo publicouse un faldón no Correo Galego con 10 módulos para publicar e publicitar esta convocatoria. Encargouse un banner coa apertura da convocatoria que estivo durante un mes, ata 8 de abril, na Praza de Galicia, tamén para publicitar e transparentar esta convocatoria. Con data 8 de marzo de 2016 insertouse o anuncio da convocatoria nos seguintes espacios: na web do Concello de Santiago de Compostela, na páxina web de Territorio das Mulleres, na páxina web de Turismo de Santiago, na páxina web da Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega, etcétera, etcétera, que lle podo pasar. Ditos anuncios estiveron activos ata o 31 de decembro de 2016. Esta convocatoria permaneceu no taboleiro de edictos e anuncios do Concello de Santiago e no taboleiro de anuncios das Concellerías de Políticas Sociais, Diversidades e Saúde e de Igualdade e do Reitorado da USC no período comprendido dende 8 de marzo ata o 31 de 2016. E, por último, no mes de novembro de 2016, o Concello puxo en funcionamento unha nova aplicación informática para a xestión das subvencións e para a comunicación das mesmas á base de datos nacional de subvencións. Esta foi a razón pola que mudou a forma de divulgación da convocatoria. A entrada en funcionamento desta aplicación tivo algúns atrancos iniciais no referente á comunicación da base de datos nacional de subvencións e non estivo operativa ata finais do mes de decembro de 2016. A publicación dos anuncios nos boletíns oficiais das convocatorias de subvencións fanse a través da base de datos nacional de subvencións e non directamente polo persoal administrativo. En este momento non podemos precisar xusto a data na que se vai a producir tal publicación. Creo que con isto aclaramos que a transparencia e a publicidade está máis que justificada e probada. Bueno, María, pois o sabes, logo falades, seguimos. É dicir, hasta... Non, quero decir, agotou incluso o turno. Pois, bueno, pois non sería pregunta ou non gusta a resposta. Bueno, pois se entran nunhas coordenadas, entranse nunhas coordenadas de nihilismo existencial. Pasamos a oitava pregunta, que é a pregunta oral do BNG sobre as condicións laborais das auxiliares e calidade dos servizos da empresa adxudicataria do Servicio de Atención Domiciliaria. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Ben, eu creo que coñecido por todos e por todas que a xestión da atención á dependencia, a dependentes do noso Concello, leva tempo provocando todo tipo de problemas nos últimos tempos, de queixas por parte de usuarios e de usuarias e tamén dos seus familiares, pero tamén queixas por parte das traballadoras. Nese sentido, somos conscientes que por parte do Goberno Municipal se ten constancia deses problemas, cando menos desde finais de novembro do ano pasado, cando as propias traballadoras e traballadores da empresa tiveron unha xuntanza con responsáveis do Concello, e nos o que quixéramos preguntar é
que seguimento das condicións laborais das auxiliares e da calidad do servicio que están a prestar por parte da empresa adxudicataria se está a facer por parte do Servicio de Atención Domiciliaria, a que conclusión chegaron por parte do Grupo de Goberno, que medidas tomaron e que medidas pensan tomar ao respecto, tendo en conta, desde o noso punto de vista, unha reflexión que vale para a atención á dependencia, pero que vale para todos os servicios que están privatizados neste ou en calquer outro concello. Quer dicir, o último responsável do servicio que se presta é o Concello, porque é un servicio público con independencia de que este externalizado a través dunha empresa privada. Por lo tanto, nos entendemos que o último responsável da atención aos dependentes e as dependentes do Concello de Santiago é o Concello, e, por lo tanto, o que queremos saber é que medidas se teñen tomado e que medidas se teñen pensado tomar no futuro a respecto da empresa, neste caso Valoriza. Moi ben, boa tarde, señor alcalde, concelleiras, concelleiros. Desde que chegamos ao goberno municipal mantivemos 4 xuntanzas cas traballadoras e co comité de empresa de Valoriza, que é a adxudicataria do contrato de prestación de servizo de axuda no fogar no Concello de Santiago de Compostela desde finais de abril de 2015. Na primeira xuntanza foi en 2015, recén chegadas ao goberno, e foi unha xuntanza cordial e de presentación e recoñecemento. Xa en 2016 tivemos outra xuntanza no mes de abril, na que se nos informa dos cambios provocados na organización do servizo derivadas do cumprimento dunha resolución da Inspección de Traballo relativa aos horarios das auxiliares da axuda no fogar, o que motivou que se mudaran algunhas das auxiliares que prestaban servicio a usuarios e algo de queixa por parte dos usuarios e que atendimos no seu momento. Unha segunda xuntanza tuvemos durante este ano, no mes de novembro, na que se nos traslada que están inmersas nun conflito laboral grave coa empresa, que motivou unha nova denuncia do comité de empresa por incumprimento do convenio e unha apertura de expediente por parte da Inspección de Traballo de novo. Xa en 2017, e despois da concentración que realizaron aquí diante do Concello o día 9 de xaneiro, emplazámonos a unha xuntanza o día seguinte na Concellaría, na que nos comunican que o conflito laboral vai en crecente, que foron despedidas 2 traballadoras. Nos comunicamos de que xa tiñamos feito un requerimento á empresa relativa ao cumprimento do prego de contratación no que se refire a dereitos laborais das traballadoras e tamén a que se informe puntualmente de calqueira cambio que poida afectar ao persoal subrogado que presta o servicio de axuda no fogar. En canto ao seguimento da calidade do servizo, que é prioridade cando se trata de prestación dun servicio tan sensible como é a atención e cuidado das persoas dependentes, decir que durante o ano 2015 fixéronse 13 xuntanzas de seguimento e coordinación nas que participou a xefa de sección de servizos sociais e a técnica municipal responsable do programa e as 2 coordinadoras da empresa Valoriza. En 2016 realizáronse 21 xuntanzas, todas estas xuntanzas co obxectivo de facer un seguimento da calidade da prestación do servizo e que se cumprisen os pregos do contrato. Ademais, a responsable municipal do programa de axuda no fogar realizou 34 visitas domiciliarias e 47 entrevistas individuais coas persoas usuarias do servicio de axuda no fogar. Bueno, actualmente estamos á espera de resposta do requerimento realizado, de coñecer se hai algunha instrucción ou sanción por parte da Inspección do Traballo e, por suposto, de ter coñecemento de algunha incidencia que afecta a prestación do servicio aos usuarios e usuarias, non descartamos iniciar a apertura dun procedimento de penalidades ou sanción á empresa. Gracias, Concha. E remataríamos cas preguntas orais e pasaríamos a toma en consideración de mocións presentadas polos grupos municipais, que como en cada pleno entendese aprobada a urxencia das mesmas e das cales se extraen dúas declaracións institucionais por acordo dos grupos da corporación. A primeira é e prego ao señor secretario que de lectura a mesma, agradecendo a mesa a presencia da Fundación Rosalía de Castro e do seu presidente hoxe aquí no pleno, a da denominación Aeroporto Rosalía de Castro. Señor secretario, se pode dar lectura.
Gracias, señor alcalde. Declaración institucional dos grupos municipais do Concello de Santiago de Compostela para instar ao cambio de denominación do aeroporto de Santiago de Compostela, que pasará a denominarse Rosalía de Castro Santiago de Compostela Lavacolla. As identidades de Santiago de Compostela de Galicia están históricamente ligadas e atopan na edade contemporánea a súa expresión xenuína gracias á condición da capitalidade cultural, política e administrativa do noso país. Para a proxección internacional da nosa cidade e de Galicia, calquera estrategia digna de tal nome debe tener en conta por forza eses vieiros de relacións humanas, esas raíces históricas e eses fluxos de nutriente cultural que son os camiños de Santiago. Mais no presente, outra vía de comunicación precisa ser considerada. O Aeroporto Internacional de Lavacolla aporta que le liga os novos camiños do aire ás antigas vías terrestres e marítimas. Cando pensamos nunha imaxe icónica de Galicia, aparece nesenos unha persoa que brilla con luz propia, unha figura fundamental da literatura europea, a escritora máis representativa da lingua galega, unha muller que nació en Compostela, Rosalía de Castro, de que neste ano conmemoramos o que sería o 180 aniversario do seu nacemento. Rosalía viviu unha constante loita persoal e profesional pola recuperación e forxa da identidade, da súa, da de xénero e da de Galicia, e logrando nese camiño unha manifestación artística única, precursora de nosa vida literaria e civil en innumerables aspectos. O rexurdimento comeza coa publicación da obra Cantares Gallegos, que devolve o noso idioma a escrita tras séculos de proscripción e silenciamento. Recoñecida por todos e por todas, inspiradora de novas manifestacións literarias, un dos piores da nosa industria cultural e leitmotiv dunha pluralidade de iniciativas sociais e educativas, é indiscutible a súa contribución á nosa cultura, á emancipación das mulleres e un mundo máis xusto. A súa figura e a súa obra prestanse e prestaránse a un amplo abano de lecturas e interpretacións. De aí a súa grandeza e a súa universalidade. Rosalía de Castro, símbolo eterno da nosa terra, é a figura galega con maior reconhecimento interno e externo da nosa cultura. Que mellor símbolo para proxectar ao mundo a imaxe de Santiago de Compostela de Galicia? Que edificio público da nosa cidade máis ha caído que o aeroporto de Lavacolla para honrar a súa memoria ligándola para sempre ao nome de Rosalía? En todos os países é tamén unha práctica instituída que os aeroportos de referencia reciban o nome de persoaxes ilustres. O Nicola Tesla de Belgrado, o Caravaggio de Bérgamo, o Américo Vespuccio da Florencia, o José Martí de Habana, o John Lennon de Liverpool, o Astor Piazzolla de Mar de Plata, John Fitzgerald Kennedy de Nova York, Louis Armstrong de New Orleans, Giuseppe Verdi de Parma e Galileo Galilei de Pisa, Leonardo da Vinci de Roma, Amadeus Mozart de Salzburgo e Frédéric Chopin de Varsovia, o Cristóbal Colón de Xénova. Son só algúns exemplos das iniciativas que conxugan o reconhecimento da maior que deu así a humanidade coas modernas catedrais da aviación civil. Dase a circunstancia que en España os aeroportos Raíña Sofía do sur de Tenerife, Adolfo Suárez de Barajas en Madrid, Ballesteros en Santander mudaron da súa denominación nos últimos anos. En moitas cidades, a promoción da cultura atopa nos terminais aeroportuarios un espazo físico único e privilexiado. Tal é o caso da proxección da figura de James Joyce e das súas obras Ulises Dubliners no término municipal na terminal do aeroporto de Dublín, o exemplo do Museo da Terminal 2 do aeroporto parisiense Charles de Gaulle de París, ou a experiencia de realidade virtual sobre a cultura coreana no aeroporto Incheon de Seúl. O aeroporto de Lavacolla, ademais, outro referente simbólico de importancia capital. A conexión con diáspora galega en Europa e alén do mar. Durante décadas é tristemente do novo o aeroporto o lugar onde se despiden, con sorte onde se reencontran todas as persoas e familias que ven obrigadas a procurar sustento lonxe dos seus e da terra que os criou. Do xenio da man de Rosalía coñecemos ben como viviron o drama de migración. O aeroporto é tamén a vía de entrada e saída dos millóns de visitantes que nas últimas décadas se chegaron a visitar e coñecer Compostela. As autoridades aeroportuarias teñen a responsabilidade de fornecer aos visitantes a primeira e a última experiencia do noso país. Como sabemos, Lavacolla ven debater en 2016 o seu rexistro histórico de tráfico con máis de 2,5 millóns de pasaxeiros. É tamén o aeroporto galego con maior tráfico de mercadorías. Dende 2008, ano en que comezou a grande recesión económica, é o único dos 3 aeroportos galegos que medrou en número de pasaxeiros un 30%, colocándose como segundo de crecemento de todo o noroeste peninsular por diante do de Bilbao e só por detrás do xa Carneiro do Porto. Este recoñecemento de memoria de Rosalía de Castro enmárcase tamén no fomento dunha maior presenza simbólica das mulleres da cidade en Galicia, promovendo unha maior representación da súa identidade grupal na memoria do espazo público co obxecto de acadar unha cidade e unha Galicia igualitaria e amigable coas mulleres. Por todo isto, os grupos municipais do Concello de Santiago de Compostela acordan
instar ao Ministerio de Fomento e Aeroportos Españoles e Navegación Aérea, AENA, a que aproben e den efecto ao cambio de denominación do aeroporto de Santiago de Compostela para pasar a denominarse Aeroporto Rosalía de Castro Santiago Lavacolla, demandar das institucións e entidades culturais, empresarias sociais, etc., da nosa cidade e do resto do país o apoio á presente declaración, dito en Santiago de Compostela o 19 de xaneiro de 2017 e asignado polos 4 voceiros dos grupos municipais que compoñen a Corporación Municipal. Moitas gracias pola lectura, señor secretario. Lectura que por acordo tamén de Xunta de Portavoces non lle imos a obrigar a realizar na seguinte declaración institucional, que como sabedes que é o Pacto Local pola Mobilidade e que en principio tamén está asignado polos 4 grupos, tanto para convertir ese pacto nunha especie de guía para todas as obras de urbanización que haxa que facer en espazo público, no deseño da rede de transporte público e tamén na revisión do que ten que ser o plan de mobilidade, dada a extensión do mesmo, únicamente se pode facer constar o acordo e o falado en Xunta de Portavoces, pois sí que yo agradecemos. Sí, señor alcalde, únicamente constar que consta no expediente de sesión na declaración institucional do Concello de Santiago para a aprobación do Pacto Local para a Mobilidade asignado polos 4 voceiros representantes dos grupos municipais en aras precisamente da brevidade, enténdese por reproducido e se integra literalmente na propia acta da sesión. Moitas gracias, señor secretario. Pasaríamos logo á moción do Partido Socialista para instaurar un día internacional en memoria das vítimas do Holocausto. Señor Paco Reyes. Gracias, señor alcalde. Boa tarde novamente, compañeras e compañeiros. A Asamblea Xeral das Nacións Unidas decidiu 1 de novembro de 2005 na resolución 60/7 designar o 27 de xaneiro Día Internacional de Conmemoración en memoria das vítimas do Holocausto. A data elixida conmemora a liberación hai 60 anos do campo de exterminio de Auschwitz, símbolo, como desgraciadamente tantos outros, Mauthausen, Dachau, Buchenwald, da depravación e ignominia que pode chegar ao ser humano. Nestes campos de exterminio, xunto á poboación xudía, sufriron e morreron máis de 10.000 españois que, fuxindo da ditadura imposta tras a Guerra Civil, foron capturados polas tropas alemanas cando vivían exiliados en Francia. Tamén sufriron miles de cidadáns europeos e de outros lugares por razón do seu credo, raza ou ideas. Ao principio foron exterminados os discapacitados, despois os xudeus, entre 4,5 millóns e 6 millóns, rusos, máis de 4 millóns, polacos, yugoslavos, checos, gregos, franceses, italianos, españois, austriacos, distintos grupos relixiosos, protestantes, católicos, testigos de Jehová, homosexuais, presos comuns, partisanos e brigadistas e grandes grupos de persoas de etnia xitana. O tema das actividades de recordo e educación sobre o Holocausto en 2017 vai ser educar para un futuro mellor. Devandito tema establece un vínculo entre o recordo do Holocausto e os principios fundamentais das Nacións Unidas, como o dereito das persoas a vivir sen discriminación e a gozar de igual protección ante a lei, dereito consagrado na Declaración Universal de Dereitos Humanos. O Holocausto, que supuso o exterminio de casi 2/3 da poboación xudía europea, segue sendo un dos máis dolorosos recordatorios do fracaso da comunidade internacional en protexer a tal poboación. Por todo iso, propoñemos ao Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. Sumarse á conmemoración do Día Internacional en memoria das vítimas do Holocausto na data do 27 de xaneiro, e solicitar ás institucións que nesta data tamén sexan lembrados sempre de maneira singular os máis de 10.000 españois que sofriron e morreron nos campos de exterminio nazis, os exiliados e todos aqueles que foron deportados ou perseguidos polas súas ideas. Moitas gracias. Gracias, Paco. Rubén Goretti. Rubén. Moitas grazas, señor alcalde. Vou ser breve, porque simplemente vou explicar a posición de voto do noso grupo, que non vai ser favorável, non? E non vai ser favorável, eu creo que non faría falta ter que explicar isto, que vaya por diante a total e absoluta condena e repulsa do Bloque Nacionalista Galego os crimes cometidos polo nazismo e en concreto o xenocidio cometido contra o pobo xudeo, non? Agora ben, eu creo que a ninguén se escapa neste pleno que esta iniciativa ten que haber con outro debate que tivemos neste pleno a raíz de unha iniciativa impulsada por BDS de apoio ao pobo palestino,
a posterior denuncia por parte da Embaixada de Israel e a posterior sentencia anulando o acordo dese pleno, evidentemente está nese contexto. Bueno, nese sentido, nos o que fixemos foi propor unha emenda que decía literalmente un terceiro punto: solicitar ás institucións que nesa data tamén se sean lembradas as vítimas do xenocidio de Israel contra o pobo palestino que loita polo dereito de autodeterminación e que se poña en práctica a recente resolución do Consello de Seguridade da ONU que condena os asentamentos israelís en territorio palestino e que considera ilegais e exixe, ademais, que se deteñan eses ataques. Nos, por suposto, que condenamos a barbarie cometida contra o pobo xudeo, pero tamén condenamos a barbarie que o Estado de Israel está a cometer contra o pobo palestino. Nos, se se aceptara esa emenda, non teríamos ningún problema en votar a favor desta moción, non aceptándose, non o faremos. Por parte do Partido Popular, quen vai a interver? Brunete. Señor alcalde, o certo é que o Grupo Popular podría ter presentado hai tempo esta iniciativa, pero sabedores de que os amigos de Israel se porían en contacto co Grupo Socialista, pois preferimos que fosen os compañeiros do Grupo Socialista os que asinaran inicialmente esta iniciativa, pois entendíamos, digo, que era unha oportunidade para que eles tamén corresisen pois aquela declaración non moi afortunada ou claramente desafortunada que suscribiron hai non moito tempo. Por lo tanto, valoramos esta nova sensibilidade do Grupo Socialista, como tamén valoramos a unidade didáctica publicada polo Departamento do señor Dios, que eu creo que ven a ser un modo, é unha unidade didáctica sobre unha ópera infantil, non? Unha historia moi particular e moi sentida, que creo que ven ser, ademais, pois un modo moi sutil, un modo culto, un modo elegante tamén de correxir aquela declaración de odio promovida dende as bancadas de Compostela Aberta, que acabou como acabou cunha sentencia judicial adversa. Por certo, que tamén valoramos o feito de que o alcalde pois lle parase os pés aos sectores máis duros ou agresivos de Compostela Aberta, impedindo o recurso a esa sentencia. Como apuntaba, facemos nosa esta iniciativa por un imperativo categórico sentidamente asumido e convencidamente votado, non? Oporse a esta iniciativa pois sería unha nova expresión da banalidade do mal da que xa nos advertiu Hannah Arendt. Asumimos como propia, digo, esta iniciativa e lle propomos ao Grupo Socialista un engádego. Concretamente pedimos que se concrete digamos, esa conmemoración facendo que o 27 de xaneiro de aquí en adiante, eu diría, ademais concretaría in voce pois a unha hora convencional, ás 12 da mañán, gardemos un minuto de silencio na praza do Obradoiro. Nada máis e moitas gracias. Gracias, Concha. Bueno, boa tarde. Non sabía que, de novo, non sabía que esta moción de apoio, bueno, ou de conmemoración do Holocausto, pois acabaría na BDNS. Apoyaremos a moción, sin duda. Por qué? Porque é absolutamente necesaria e actual. Necesaria porque sempre é boa data para practicar a memoria histórica. É unha obriga moral e ética para coas víctimas. Recoñecer o sufrimento e a injusticia é un principio básico para a reparación, pero tamén o é para as comunidades e para os países. Na memoria aséntanse as bases do presente e a construción doutro futuro. Sen memoria repetirimos o pasado irremediablemente, como ocurriu no século XX, cando se repetiron xenocidios despois do Holocausto en Camboya, en Srebrenica ou en Armenia, por citar algún. Decía Saramago, admirado por min moito, que hai que recuperar, manter e transmitir a memoria histórica, porque se empeza polo olvido e acábase pola indiferencia. Por iso tamén quero decir que é actual. Hoxe, como ocurriu na Segunda Guerra Mundial, cos xudeus, hai milleiros de persoas que buscan asilo e refuxio, que foxen da guerra, do terror, da tortura, da fame, exiladas e perseguidas, e que chaman ás portas de Europa procedentes de Oriente, de Asia e de África. Tamén me gustaría aproveitar para recordar o sufrimento, terror, violencia e barbarie que sufre o pobo palestino nos territorios que ocupa o Estado de Israel. Por iso compartíamos a emenda proposta polo BNG e non aceptada polo Partido Socialista.
Xustamente porque é necesario non esquecer o sufrimento das víctimas e ter claro que no futuro teremos memoria do presente e que nos xulgarán, como no caso do Holocausto, pola crueldade e falta de humanidade que Europa está demostrando para garantir os dereitos humanos e mostrar camiños para a paz, para o asilo e para o refuxo. Temos obriga moral e ética e responsabilidade política de construir un futuro e unha memoria digna deste século XXI. Como ben decía Brunet, en Compostela adiantamos a conmemoración coa acollida, promoción e publicación da ópera Brundíbar, do compositor Hans Krasa, que foi estreada no Teatro Principal xa no mes de decembro, e na que participou Dagna Liebola. Memoria aínda viva das nenas e nenos que viviron o sufrimento e o xenocidio no campo de concentración de Tercín. Para que nunca máis se repita un holocausto, compre non esquecer ninguna das injustizas ningún día. Lle un bo día de conmemoración o 27 de xaneiro para Compostela Aberta. Gracias, Concha. Paco. Gracias, non, fundamentalmente para aclarar un par de cousas e explicar o posicionamento con respecto á aceptación ou rexeitamento das emendas presentadas, non? Con respecto do Bloque Nacionalista Galego, decir que, bueno, cando a Asamblea Xeral das Nacións Unidas decide pois que o 27 de xaneiro de todos os anos vai ser o Día da Memoria das Vítimas do Holocausto, foi en novembro de 2005. É dicir, moito antes desta corporación, moito antes do pleno no que se debatiu pois un plantexamento que obviamente discutía e poñía en riba da mesa pois a situación que está a acontecer en Palestina, non? Aquí se ten tamén debatido diso, pero non é a moción de hoxe. É dicir, aquí se ten debatido, aquí se ten posicionado este pleno con respecto ao cumprimento e exixencia ao Estado de Israel do cumprimento das resolucións das Nacións Unidas, tanto do Comité de Seguridade do Consello de Seguridade como da propia Asamblea, comenzando polo recoñecemento de dous estados, o Estado de Israel e o Estado palestino nas terras de Palestina, a petición de devolución dos territorios ocupados por Israel durante a Guerra dos 6 días no 67, Gaza, Cisjordania, Altos del Golán, Xerusalén Este e tamén o derribo dos muros, non? Polo tanto, esa é unha cuestión, hoxe estamos a falar doutra, porque claro, a primeira pregunta é que responsabilidade tiveron aqueles millóns de persoas masacrados nos campos de exterminio nazis con respecto ao que hoxe pode estar acontecendo. Se fora así, deberíamos, como xa comentou tamén neste caso Concha, pois deberíamos tamén falar pois do rexeitamento dos sucesos de Srebrenica, por exemplo, ou o Lodomar, non? As hambrunas que o Parlamento ucraniano no 2008 entendeu que era un xenocidio e o Parlamento Europeo o calificou de crimen de lesa humanidade, non? Por lo tanto, hoxe do que estamos a falar é dun feito pois claramente rexeitable, lamentable, e que efectivamente, como moi ben di o lema, é dicir, o que hai que facer é clarísimamente pois educar para un futuro mellor e non esquecer o que aconteceu. Por iso rexeitamos concretamente a emenda do Bloque Nacionalista Galego, porque entendemos que hoxe estamos a falar de outra cousa. Con respecto ao Partido Popular, teño que decir que a verdade é que van dando pasos adiante, particularmente neste pleno. Agora o Partido Popular decide ou quere saber os motivos das iniciativas dos demais grupos políticos. Isto xa é o colmo. A min eso pareceme unha falta absoluta de respeto. É dicir, que vostede crea asumir cales son as motivacións para que o Partido Socialista presente esta ou calqueira outra iniciativa, pareceme unha falta de respeto. Eu o que agradecería sería que respetaran, como nos respetamos o grupo do Partido Popular, que vos respetarades tamén o resto dos grupos. Isto é o primeiro. O segundo, con respecto á emenda que presenta o Partido Popular, a nós, neste caso, parecenos axeitada e, polo tanto, a imos aceptar, incluso se o secretario non ten inconveniente, pois que sexa ás 12 da mañá, a hora na que se faga o minuto de silencio. Estamos de acordo e nos a incorporamos á nosa proposta. Gracias, Paco. Rubén. La mañana seguro, para decirlo, en fin, bueno, con una antelación. Sí, convocamos, sí. Sí, por eso digo, pero que a las 12 de la mañana será estimativo, digo eu. Por si non se hai unha... Sí, no, claro, convocará o alcalde, sí. O convocará o señor alcalde, que para eso ten a competencia. Rubén. Hola,
estimada ás 12 da mañá, non exacto. Vale. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Eu, moi brevemente, porque creo que cada un ten que aguantar caso a responsabilidade. Eu entendo que esa última crítica do portavoz do Grupo Socialista non iba tanto dirixido ao Partido Popular como o BNG, porque desde logo fomos nós quen fixemos un xuizo de valor, creo que fundado, a respecto do porqué se traía hoxe aquí esta iniciativa. Suscribo e manteño, o que non quita que teña o máximo dos respetos político, institucional e personal cara ao portavoz do Grupo Socialista. O único que quero dicir é que o Bloque Nacionalista Galego sempre estará do lado do recoñecemento das vítimas do nazismo, das vítimas do franquismo, das vítimas da ditadura de Pinochet e, en xeral, das vítimas da barbarie fascista e do imperialismo en calquer parte do mundo. Sempre estaremos aí. Ahora ben, o que sempre estará tamén o Bloque Nacionalista Galego é ao lado dos povos oprimidos do mundo que loitan polo seu dereito a autodeterminación e vivir un futuro digno, en liberdade e en paz, como é o caso do povo palestino, e que, polo tanto, nós non deixaremos de traer aquí a esta institución, a outras institucións e na rúa e nos sitios que fagan falta, pois a defensa deses principios políticos que para nós son básicos e fundamentais. Gracias, Rubén. Brunete. Non, bueno, agradezo a aclaración do señor Cela. Todos sabemos a importancia da culpa na tradición xudeo-cristiana, pero é que vostede nos estaba trasladando a nosa culpa. É dicir, eu non falei en ningún caso das motivacións, falei en todo caso das consecuencias positivas da súa moción, e a consecuencia positiva era que corresía un erro e unha declaración desafortunada, pero eu non falaba das motivacións. En todo caso, agradecemos que aceptasen nosa enmenda. Grazas. Pasamos á votación. Votos a favor desta declaración de celebración do Holocausto. Gracias. Entiendo que 21. Votos en contra. Abstencións. 2. Pasaríamos á moción do Partido Popular sobre a revogación da exixencia de pagamento de arranxo de beirarrúas ás comunidades de veciños. Se fan defensa da mesma. Tarouguiña. Gracias, señor alcalde. La exigencia que el Gobierno de Compostela Berta dirigió a las comunidades de propietarios a fin de que arreglasen las aceras en el tramo correspondiente a la entrada y salida de garajes causó un inesperado perjuicio y un inesperado sobresalto a las comunidades de vecinos, no solamente por la cuantía de la exigencia económica, sino también por lo apremiantes que resultaban los plazos, ¿no? Al tiempo, con esa decisión se quebró el principio de confianza legítima en la administración pública, puesto que estamos hablando de un requerimiento pues prácticamente inédito en la historia de esta administración local. Y en tercer lugar, se forzaba una previsión normativa vigente sustancialmente desde 1998. Una previsión normativa pensada para otros supuestos, una previsión normativa aplicable solo si el daño resulta objetivamente imputable y en exclusiva a la comunidad, solo si no concurren pues otros factores como pueda ser la presencia de otros vehículos pesados sobre la acera, o si no concurren otros factores como puede ser la mala ejecución de los procesos urbanizatorios. Esa previsión solo era aplicable si no generaba inequidades como podía ser pues una situación de doble imposición de tasa y reclamación económica, o la inequidad que se derivaría pues de que haya comunidades que por estar asentadas en calles pues con una urbanización peor tuvieran que afrontar una mayor frecuencia en lo que son las reparaciones. Todo ello ya lo advertimos hace meses y recientemente una sentencia puso negro sobre blanco la ilegalidad de estos requerimientos. Pero el criterio del Gobierno no solo ha quedado contradicho por esa sentencia, sino que el criterio del Gobierno ha quedado contradicho por el propio Gobierno, y digo esto porque al mismo tiempo que el Gobierno estaba haciendo una interpretación muy forzada de la ordenanza y estaba requiriendo el arreglo de estos tramos de acera a las comunidades de vecinos, sin acreditar, como apunté antes, la objetividad del daño, o sin acreditar una imputación objetiva, al tiempo que hacía esto, también con cargo a un contrato específico de mantenimiento de beirarrúas, de aceras, que se aprobó pues más o menos en el verano, pues estaba arreglando aceras, en otros casos, sin coste alguno para las comunidades de propietarios.
municipios. Estábamos, por lo tanto, ante una situación diversamente injusta. Nos encontramos con unas comunidades que a su propia costa han arreglado las aceras, nos encontramos con otras comunidades a las que se le exigió una responsabilidad económica. Por cierto, que quiero pensar que aquellas comunidades, si es que las hay, parece que sí, que han pagado, han visto cómo el Concello arreglaba los tramos de acera. Sería el colmo que se les hubiera cobrado y no se hubiera arreglado el tramo. Hay otros supuestos, como es el caso de comunidades que a día de hoy todavía siguen sometidos al requerimiento para que arreglen por su propia mano la acera o para que ingresen dinero al ayuntamiento. O hablamos de comunidades, como apuntaba también antes, que ven arreglados los tramos de acera, pero eso sí, afortunadamente, con cargo a los orzamentos municipales. Visto lo visto, hay que concluir que este gobierno es en sí mismo una bomba de fragmentación del principio de igualdad y del propio derecho, ¿no? Estamos ante una casuística muy diversa que agrava ya la propia ilegalidad de los requerimientos, y entendemos que es necesario reconducir esta situación a la lógica. Nosotros habíamos pensado pues, en la posibilidad de acogerse al instituto de la revocación de los actos administrativos por motivos de oportunidad, pero bueno, en todo caso es una posibilidad. Lo que sí decimos es que se estudie la viabilidad jurídica de revocar estos actos y, bueno, si es posible en términos jurídicos revocar estos actos, pues se devuelva a las comunidades las cantidades que correspondan y se archiven totalmente los expedientes, y que a partir de ahora además quede claro que la reparación de las aceras debe realizarse con diligencia a cargo del propio ayuntamiento, salvo que se pueda acreditar objetivamente que el daño es causado exclusivamente por la propia comunidad de propietarios. Nada más, muchas gracias. Muchas gracias, Alejandro. Rubén. Muy brevemente, porque simplemente explicitar que estamos de acordo ca proposta. Esta mañá Xunta de Portavoces, por parte tamén do secretario do Pleno, se plantexaba algunha dúbida a respecto da viabilidade, pero bueno, o acordo plenario é instar o Goberno Municipal a estudar a viabilidade xurídica e, no seu caso, tramitar con carácter inmediante esa revogación, non? Por lo tanto, nos creemos que foi unha decisión pouco acertada, que criticamos no seu día. Finalmente, eso veu avalado desde unha perspectiva judicial, e creemos que de xustiza que no caso de comunidades que xa teñan efectuado eses pagos, pois os poidan recibir a devolución no menor tempo posible, non? Por lo tanto, imos votar favorablemente. Paco. Gracias, señor alcalde. Pois nós tamén imos votar favorablemente a esta moción do Partido Popular. Nos xa dixemos no seu momento, tendo que fomos os primeiros e presentamos mesmo unha moción para ser debatida no pleno de marzo deste ano pasado, porque nós teñamos as nosas dúbidas de que o Concello estivera legitimado para aplicar a ordenanza sen demostrar que os desperfectos se tiñan orixinado polo uso do vado e por parte do autorizado, senón o que aconteciera que o Concello desplaza arbitrariamente o deber de mantemento dos seus bens a un particular, e que o uso, o causante dos desperfectos, ten que ser por un uso indebido, ya que o uso normal entendemos que non é susceptible de producir desperfectos, con excepción do desgaste, non? Se non, entendíamos que se estaría vulnerando a tutela efectiva do principio de presunción de inocencia. A presunción por parte da Administración non se pode considerar proba, como así recolle a Lei de Enxuiciamento Civil. Con respecto ao que ten acontecido, é dicir, a sentenza que nese sentido dá a razón ás dúbidas legais que no seu momento xa manifestamos no Pleno, o que hai que avaliar efectivamente se estamos diante dunha situación de devolución de ingresos indebidos de naturaleza tributaria, ingreso que sería indebido porque trae a causa do pago dunha deuda tributaria e non existe razón para a súa percepción, non? Polo tanto, o que hai que ver é se de aplicación o Real Decreto 520/2005 que regula o contido do dereito de devolución, que este pois asumiría o importe do ingreso indebidamente efectuado, as costas satisfeitas cando o ingreso indebido se tivera realizado durante un procedimento de apremio e un interés de demora vixente ao longo do período. Polo tanto, a nos parecenos efectivamente acaído que se faga ese estudo e que se efectivamente os técnicos do Concello, os técnicos de Facenda, se o entenden, pois se proceda de oficio a devolución das cantidades indebidamente cobradas. Gracias, Paco. Xanduro. Ben, efectivamente hai unha sentencia, o que pasa que a sentencia o que di que en ese caso en concreto non estaba suficientemente xustificado, non fai un
non son xurídico, pero entendo que non fai un xuizo de valor do conxunto. Independentemente diso, a normativa se aplicou porque estaba aprobada e estaba así legalizada, e eu poño mes mans dos servizos xurídicos e os xurídicos do Concello, que, por certo, acolleron con gran sorpresa o sentido da sentencia para que emitan ese informe conforme é posible ou non é posible devolver eses cartos, que teño fondas dúbidas tamén. Imos a votar a favor. ¿Algo que engadir? No, simplemente que el problema, señor Duro, no estaba en la norma, el problema estaba en la interpretación de la norma. Es decir, y la interpretación de la norma no creo que saliera de los técnicos, porque los técnicos son los mismos desde hace 20 años y en 20 años no se aplicó esta norma. Bueno, como non temos interese en reproducir debate, imos a votar a favor, entendo que por unanimidade, señor secretario. Términos en que está especificado. Vale. A cuarta, a seguinte é unha moción de Compostela aberta. Hoxe se fixo a petición de que por diversos motivos se retirara ou se valorara a retirada da moción. Comentado e falado co concelleiro, mantemos a moción que é sobre as medidas para avanzar na laicidade do Estado no eido municipal. Manolo Dios, se faz defensa. Grazas, señor alcalde. Compañeiras e compañeiros de corporación, boas noites. Presentamos para a súa toma en consideración unha proposta de moción que é un compromiso electoral de Compostela Aberta e que vimos concretando desde o inicio do mandato. Está directamente relacionada co apoio á progresiva laicidade do Estado para facer real un principio constitucional de aconfesionalidade e, polo mesmo, tamén no ámbito da administración municipal. Falamos dunha laicidade positiva, é dicir, de neutralidade, de respeto, de recoñecemento efectivo do dereito constitucional á liberdade religiosa e de conciencia de toda a cidadanía, de todas e de cada unha das persoas, favorecendo, polo tanto, o seu exercicio e coa vontade de abandonar definitivamente a confesionalidade encuberta ou a discriminación por razóns religiosas. Trátase, polo tanto, de facer efectiva a definición do Estado como a confesional, tal e como establece a Constitución de 1978. O propio Papa Francisco defendeu na súa viaxe a Brasil o concepto de laicidade positiva, a separación de papéis e ámbitos entre a Igrexa e o Estado, evitando confusións equívocas e interesadas, procurando, eso sí, actuacións de colaboración en contraposición aos modelos políticos confesionais, como que tivemos imposto e vixente en España durante tantos anos e que coñecemos como nacionalcatolicismo, ou con aqueles outros modelos políticos de carácter teocrático que persisten nalgúnas partes do mundo. Polo tanto, nada hai de antirrelixioso nin de anticatólico na nosa defensa da laicidade. Propugnamos a separación, a neutralidade, o respeto, mas tamén a colaboración con todas as confesións religiosas, tal e como afirma textualmente o artigo 16.3 da Constitución española, que reproduzo: ningunha confesión terá carácter estatal, os poderes públicos terán en conta as crenzas religiosas da sociedade española e manterán as conseguintes relacións de cooperación coa Igrexa Católica e as demais confesións. Como saben, son xa moitas as sentencias do Tribunal Constitucional que identifican claramente a confesionalidade do Estado co que nos entendemos por laicidade positiva. Con esta perspectiva, o Goberno Municipal de Compostela Aberta, desde o inicio do seu mandato, decidiu visibilizar esa separación de poderes, de ámbitos entre o público e o privado, así como de roles entre a Igrexa e a institución municipal, ao tempo que fortalecía, como tamén é visible, os lazos de colaboración e de boa veciñanza
cos representantes da Igrexa Católica en Santiago de Compostela, e así continuaremos. Trátase agora de continuar avanzando nese camiño no progresivo cumprimento da confesionalidade constitucional, evitando comportamentos e actitudes institucionais de carácter público, nunca persoais, que confundan ou identifiquen a toda a corporación local como institución cunha confesión relixiosa ou cos seus símbolos. Son moitos os concellos e as deputacións que nos últimos anos teñen dado pasos concretos na materialización práctica e simbólica da súa aconfesionalidade e que foron avanzando na defensa coas súas actuacións da laicidade positiva que comentamos anteriormente. Queremos establecer compromisos de colaboración entre aquelas administracións que están dispostas a colaborar nesta materia, de avanzar, polo tanto, na laicidade do Estado e de promover medidas xurídicas e legislativas, tamén prácticas, que camiñen nesa dirección. Con ese obxectivo, solicitamos o seu apoio para que Santiago de Compostela participe na construción da rede de municipios por un Estado laico e para que participe tamén na súa próxima Asamblea Constituinte. Moitas grazas. Moitas gracias, Manolo. Rubén. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, nos vamos a ter unha posición de voto polo fondo do tema, porque desde logo se tiveramos que atender a forma teríamos que votar en contra, por varias razóns. A primeira delas, porque facía referencia o alcalde á Xunta de Portavoces, hoxe pola mañá o portavoz do Grupo Socialista facía unha proposta que era de retirar do punto e poder traela no seguinte pleno doutro xeito, e agora explicarei, e supoño que ele tamén explicará, que eu creo que era absolutamente razonable. E vou explicar por qué. Porque, claro, non é lóxico ter que vir dúas veces ao pleno cunha cousa deste estilo. Entonces, hoxe vamos a tratar isto no pleno, e Manolo, cando haxa estatutos desto, que algún día haberá estatutos, hai que volver a traerlo a pleno. Hai que volver a traerlo a pleno, cousa que nunca pasou na inserción do Concello de Santiago en ningún tipo de rede, e mira que estamos en redes e redes e redes, non? Aquí hai outros compañeiros que a formulación para facer isto é unha proposta do Grupo de Goberno, vai á Comisión Informativa, ten os informes por unha parte da Secretaría e por outra parte da intervención, no caso de que a incorporación a esa rede teña algún tipo de coste económico en forma de cota, como temos feito con infinidade de redes, e que aquí as hai para todos os gustos e para todas as cores. Despois, nós tampouco somos moi favorable o que é un goteo permanente de adhesión ás redes de concellos de ámbito estatal, pero eso daría para outro debate aparte. En calquera caso, nós o que vamos a ter unha posición en base ao debate de fondo. O debate de fondo, nós, desde logo, o Bloque Nacionalista Galego ten un compromiso inequívoco co laicismo e, polo tanto, cunha nidia diferenciación do terreo público institucional do terreo privado e relixioso. Nos profesamos un respeto escrupuloso por todas as creencias e confesións religiosas, ou igual que o temos con que non profesa ningún tipo de crenza ou religión. Nese sentido, eu o que quero chamar a atención é sobre outro aspecto, e é que para nós o laicismo practícase. Entón, nese sentido, nos aplaudimos, respaldámolo e o seguiremos respaldando accións como a do Goberno de Compostela Aberta e a decisión de non participar de determinado tipo de actos religiosos, como pode ser o propio Día do Apóstol ou outro tipo de ceremonias e eventos que hai ao longo do ano, como así ven facendo o Bloque Nacionalista Galego desde hai moitísimos anos, pero creemos que hai moitas outras cousas que desde a perspectiva do Concello se poden facer e ou non se fan con toda a intensidade que se debera. Nos creemos, e levamos moitos anos facendo fincapé nisto, en que hai que facer un maior esforzo en cobrar efectivamente o IBI, o Imposto de Bens Inmobles, dos bens da Igrexa Católica que non están exentos dese pagamento, e facendo
prioridade sobre aqueles establecementos que están facendo competencia desleal hoxe con outro tipo de establecementos comerciais que sí que pagan religiosamente os seus impostos. Segundo, o papel que pode ter tamén a administración local no ámbito da devolución dos bens inmatriculados ou registrados. Atender algunhas peticións que son reiteradas a respecto dos colexios electorais, non? Hai colexios electorais, témolo falado incluso creo que na Comisión de Queixas e Xestións, sin ir máis lonxe, o do seminario que aparte incumple todas as medidas en materia de accesibilidade, pero aparte da accesibilidade as outras, eso de oficio o Concello pode demandar a Xunta Electoral un cambio de ubicación, como se ten feito, por exemplo, recentemente con Marrozos, precisamente para trasladar o colexio electoral ao centro sociocultural. Creo que hai outro tipo de actuacións no que ten que ver, por exemplo, no terreo da Consellería de Educación, ahora de priorizar os colexios de ámbito público, priorizar ou exclusivizar os colexios públicos sobre os privados ou tamén incluso os concertados en moitas materias, e despois incluso outro tipo de cuestións que se anunciaron pero que non se chegaron a executar. En novembro de 2015 se nos adiantaba, cousa que nos compartimos perfectamente, de feito sorprendeunos algunhas das cuestións que se decían aí, que iba a ser inminente a retirada de determinado tipo de condecoracións, de distincións, medallas de honra, fillos predilectos e demais, a toda unha serie de personaxes, entre eles moitos vinculados precisamente ao franquismo, cousa que nós, por suposto, secundaremos, pero, por exemplo, dabas o dato de que a Virxe do Pilar era a alcaldesa perpetua, que eso se iba a modificar, toda unha serie de cousas que se anunciaron en novembro de 2015 e a día de hoxe seguimos igual, non? E despois hai outra cuestión que creo que tamén se pode facer, creo que se debe facer, que naqueles inmobles onde hai un investimento de diñeiro público se exixa a obrigatoriedade, e se non se actúa sobre eles, de que sexan visitables polo menos un mínimo de veces o ano. Eu creo que tampouco é de recibo que en determinado tipo de inmobles, que eu creo que está ben que se poidan rehabilitar, que teñen un contido patrimonial, artístico, histórico moi importante, creo que no momento que se gasta diñeiro público de todos e de todas, que o mínimo é que polo menos unhas veces o ano, xa non digo máis, sexan visitable por todos e por todas. Por lo tanto, xa digo, a nosa posición de voto non vai vir dada pola cuestión concreta que se somete a consideración do Pleno, senón que virá dada pola posición do Bloque Nacionalista Galego a respecto do laicismo. Gracias, Rubén. Paco Reyes. Grazas, señor alcalde. Pois nos a verdade é que o contrario do plantexamento que fai o Bloque Nacionalista Galego. É dicir, nos non imos entrar no fondo do asunto, e que nos entendemos que tal e como está non se pode aprobar, e por eso nos plantexábamos en xunta de voceiros pois a retirada para que puidera vir noutro pleno verdadeiramente en forma, porque vou ler o acordo. O Concello de Santiago de Compostela apoia a constitución dunha rede de municipios por un Estado laico, adherirse a ela e participar na súa Asamblea Constituinte. É dicir, o acordo non é apoiar a constitución dunha rede de municipios por un Estado laico e participar na súa Asamblea Constituinte. Non, é que ademais é adherirse a ela, é dicir, adherirse a unha rede que aínda non está creada, que descoñecemos os estatutos, que descoñecemos os fines, que descoñecemos os obxectivos. E, polo tanto, nos o que entendemos é que para adherirse a unha rede ten que estar creada. Nos preguntaríamos ao secretario do Pleno se estamos equivocados, pero entendemos que efectivamente, como dixo antes o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, ten que ir como proposta do Goberno a unha comisión, entendemos que preceptivo, aínda que non sexa vinculante, ir acompañado de estatutos, o informe do secretario do Pleno con respecto a que é posible por parte do Concello dereito, é posible adherirse, e no caso de que exista un custe porque exista algún tipo de cuota, pois unha forma de intervención que é o que sempre se fixo. Nos entendemos que tal e como está así non é posible votalo, porque como podemos adherirnos unha rede que non está creada? Por iso nos plantexábamos que o que había que facer era retirala e traela en todo caso a outro pleno con outra redacción. Nos, insisto, non entramos no fondo do asunto, é que é un problema neste caso de forma. Gracias, Paco. Agustín. Sí. Bueno, a verdade é que é complexo e complicado debater co señor Dios de laicidade.
E máis se pon a laicidade pois un adxetivo, non positiva, negativa. Haberá que explicar que é a laicidade positiva e que é a laicidade negativa. Pero en todo caso volven vostedes a traer unha iniciativa de corta e pega, de inspiración e mesmo de textos alleos, que o único que concreta é a intención de aderirse a unha suposta rede da que non explican nin alcance, ni contido, nin obxectivos, custos, nin beneficios para a cidade. Quede claro, e o digo con total e mediana claridade, que o Grupo Popular está por unha nidia división dos ámbitos civís e religiosos. Somos partidarios da igualdade, do pluralismo e da confesionalidade do Estado e das institucións que, por certo, xa está reflectida na nosa Constitución e que consideramos positiva e necesaria para a convivencia social a todos os niveis. Somos defensores do respecto á diversidade, da liberdade de culto e de conciencia, das distintas crenzas e, en definitiva, de todo aquilo que afecta ao máis íntimo de todas as persoas. Por suposto, de todos os membros desta corporación, dos do noso grupo e do resto dos grupos. Pero tamén pretendemos actuar en política con rigor e con claridade. Por iso estamos en contra de tratar estes temas dende unha superficialidade, dende o postureo e desde unha óptica simplista e afastada da concreta realidade que nos rodea. Vostedes poden traer unha moción xenérica e allea, pero nós debémonos a esta cidade, ante todo a esta cidade. Non podemos esquecer, nin debemos esquecer, que esta cidade se chama Santiago de Compostela. É evidente que a dicotomía da nosa cidade non admite comparación nin, por suposto, rede ninguna. Santiago ten unha historia e un simbolismo singular que non se pode obviar e que compre coidar e respectar. Se vostedes queren articular unha proposta respetuosa coa realidade da cidade e consecuente coa súa historia, na que se delimiten con claridade os espazos e os roles que lle corresponden ao Concello e á Igrexa, fágano, porque sobre iso podemos ter moitos puntos en común, créanme, moitos puntos en común. Pero non pretendan que lles deamos sen máis unha entrada para un clube de amigos, para viaxar ou ostentar unha simple postura sin contido. Somos conscientes de que a laicidade é positiva e que leva anos presente na nosa cidade. Apréciase na educación laica, na liberdade de investigación, no matrimonio civil, no divorcio, nos matrimonios homosexuais, na igualdade de xénero, a regulación do aborto, etc. Mesmo a propia Igrexa, dende Pío XII ata o actual Francisco, teñen valorado en positivo o laicismo. Pero que laicismo pretenden vostedes para a nosa cidade? Acaso van deixar de realizar visitas privadas á catedral empregando recursos públicos? Acaso van deixar de mediar para modificar as condicións de expedición dos certificados de peregrinación emitidos pola Igrexa? Acaso van deixar de colaborar coa Igrexa no protocolo e na organización de ceremonias de marcado carácter religioso como viñeron facendo ata o de agora? Acaso van propoñer un tratamento igualitario da Igrexa revisando a súa situación tributaria? Acaso van prescindir vostedes da imaxe corporativa que ten o Concello ata o de agora? Acaso van vostedes a invitar a representantes de todas as confesións aos actos protocolarios que eu saiba non o fixeron ata de agora? Porque hai quen entende que iso é fundamental no laicismo. A propia rede na que vostedes pretenden entrar ofrece un texto de máximos que inclúe concrecións deste cariz que, polo que se ve, vostedes desbotaron presentando aquí un texto de mínimos mesmo acurtado. Porque a vostedes gustalles moverse na indeterminación xurídico-existencial, no terreo da ambigüedade calculada, na alerxia aos prazos e compromisos, no terreo das generalidades e tamén da superficialidade. Pero no goberno deberían vostedes baixar a realidade e traballar polo que consideran xusto e necesario, deixando a un lado as proclamas e mostrando feitos. Non se enmarallen en redes alleas, mostren con claridade o que vostedes entenden por laicismo e, se así o consideran, formulen unha proposta para aplicarla en todos os ámbitos do Concello. Só entón poderíamos tomar en serio a súa proposta. Seguro, non teño ninguna dúbida, que en moitos aspectos poderemos coincidir, pero non pretendan vostedes sacar proveito e pescar únicamente cunha rede, porque na política e por esta cidade hai que mollarse.
A vista de todo iso, o noso grupo non vai apoiar a adhesión a este novo club de amigos que aquí se nos presenta. Moitas gracias e máis nada. Gracias a usted, señor Manolo Dios, a súa quenda. Bueno, moi brevemente, o BNG plantea fundamentalmente unha cuestión de forma. No fondo coincidimos, simplemente decir que nós nos comprometimos hai aproximadamente un ano en participar no proceso de construción da rede de municipios por un Estado laico. É un compromiso con outros municipios e con outras entidades que están promovendo esta iniciativa e ten un carácter simbólico que Santiago participe en ese proceso de construción. Como é que este incorporada xa en esta rede Gijón, Sagunto, Oviedo, San Feliu de Llobregat e outros 15 ou 20 concellos máis que non teño agora necesidade de insistir, pero é un proceso en construción e Santiago é moi importante que participe en ese proceso. O Partido Socialista tamén plantea un problema de que como é unha rede en construción vai ter estatutos no seu futuro. Probablemente teña estatutos no seu futuro. En este momento do que se trate é adherirnos a unha rede que está en construción, participar con outros concellos que xa están participando en ese procedimento e participar na Asamblea Constituinte. Non ten ningún tipo de carga económica. Non queríamos nós, con esta proposta, abrir un debate xeral e moito menos un xuicio moral, non? Pretendíamos un debate sosegado sobre unha cuestión moi concreta e afastado dese debate que planteaba Agustín Hernández. O propio Monseñor Barrio apostou públicamente por un diálogo constructivo e sentido ético nas cuestións da confesionalidade, da laicidade e do laicismo. O dixo públicamente para ver como se avanza e se entenden as situacións e posicionamentos de cada quen. Isto o dixo en xullo xa do ano 2015. Desde Compostela Aberta respetamos as crenzas individuais, mesmo aquelas que non son religiosas. Por iso pensamos que o actuar do Concello a vida civil debe ser unha esfera separada da vida religiosa. O noso programa contemplaba clarísimamente este aspecto e foi apoiado maioritariamente. Polo tanto, aínda que non coincida coas súas opinións, debe respetar tamén a vontade desa parte importante, mayoritaria, creo eu, da cidadanía. Igual que a lei protexe a liberdade de culto, tamén recolle o dereito de toda persoa, mesmo dos alcaldes e concelleiros, a non ser obrigados a practicar actos de culto contrarios ás súas crenzas persoais. Artigo 2.1 da Lei Orgánica do 80, de 5 de xullo. Cabería preguntarse, por exemplo, ten sentido no século XXI que se celebren funerais religiosos de Estado? Isto non quita que se honre de maneira civil as persoas falecidas, non? Como saben, a liberdade de culto está garantida pola Constitución e pola lei. O único límite a ese exercicio desa liberdade é a protección dos dereitos dos demais ao exercicio das súas propias liberdades públicas e os seus dereitos fundamentais. Saben que desde Compostela Aberta mantemos unha moi boa relación co arzobispado en moitas cuestións que son visibles, son coñecidas e que non necesito repetir. Dixo algunha que parecen de broma, non? A posición de Compostela Aberta en relación coa colaboración coas persoas discapacitadas con Cáritas, coa colaboración na Semana Santa, cas cofradías, a segunda edición do Belén en San Fiz, por exemplo, a colaboración e as conversas sobre a restauración da catedral, a promoción do camiño inglés, a concesión da Compostelana para os peregrinos deste camiño. Pois Monseñor Barrio, o mesmo arzobispo, aposta por un diálogo constructivo nas cuestións da confesionalidade, da laicidade e do laicismo. O propio Deán defendeu públicamente a liberdade do alcalde de non acudir aos actos religiosos e manifestou o seu respeto. Polo tanto, non quero eu entrar nun debate e me estou pasando de tempo. Se propón exclusivamente participar na construción con estes concellos que acabo de dicir e 15 ou 20 máis e participar na Asamblea Constituinte da rede de municipios por un Estado laico. Nada máis. Cando haya outras novidades, Compostela Aberta as traerá á Xunta de Portavoces, ao Pleno, á Comisión de Goberno, no seu caso, a quen corresponde.
máis nada, moitas grazas. Gracias, Manolo. Rubén. Si, eu un minuto simplemente. Claro, non hai unha cuestión formal e hai outra que non é tan formal. A formal, pois, é tan simple como isto, Manolo. Ti podes ir en calidad de concelleiro a unha reunión a que convidan o Concello de Santiago a participar. Non fai falta unha autorización ni un acordo plenario para que poidas facer iso. Mentras algo non está creado, non ten estatutos, non ten entidade xurídica de ningún tipo, non existe a efectos deste Concello. Non existe. Entón, non estamos facendo unha cousa un pouco rocambolesca en termos xurídico-administrativo-institucionais, que é aprobar a adhesión a algo que non existe. Entón, que sería o lógico? Vas a esa reunión, faz o que teñas que facer, e o día que haxe uns estatutos e se pida unha adhesión formal do Concello de Santiago, isto verá ao pleno, este señor fará un informe sobre si se pode ou non se pode, se non hai cuota, pois xa ven directamente, se houvese unha cuota e que fora simbólica, pois a señora interventora faría outro informe, comisión informativa e pleno. Quer dicir, non, ahora vamos a facer este procedimento e cando os estatutos, pois volveremos outra vez e volveremos a ter un déjà vu e volveremos a ter este debate, espero que máis reducido neste pleno. Entón, bueno, pois creo que non é o procedimento máis acaído e sobre todo creo que a reunión fundacional é en marzo. Creo que había tempo pois para poder atender a petición que facían desde o Grupo Socialista, que non había ningún problema en poder traerlo incluso o seguinte pleno, formulado incluso como unha cuestión do Grupo de Goberno e non como unha moción dun dos grupos políticos da corporación. Dito iso, e pasando do tema das formas, claro, escoitando a relación que facía agora Manolo Dios da colaboración, pois mire, é que, ainda que non se colaborase tanto, tampouco pasaba nada, non? Claro, e iso ten que ver co que decía eu antes de que o laicismo se practica. Bueno, a mí me parece ben que se este nos foros, que se queira e tal, a cuestión é dar pasos prácticos e concretos nese ámbito. Eu apuntaba algunhas cuestións que están pendentes e que eu creo que teñen interés. Algúns, por certo, facendo autocrítica, como o propio Bloque Nacionalista Galego, que tamén ten as súas contradicións. Quer dicir, nós, desde logo, tivemos clarísimo neste Concello que tipo de actuación seguirá ese nivel, pero, oye, sempre hai cousas que, por suposto, son melloráveis. O único que digo é, aí se apuntan unha serie de cuestións que teñen que ver con temas fiscais, que teñen que ver con temas patrimoniais, ou bien hai outros que son debates, creo que de outra envergadura, pero que tamén haberá que dar aquí, como, por exemplo, o tema da titularidade do Panteón de Galegos Ilustres e o uso dese espazo despois de perder a sentenza sobre a titularidade que a Igrexa Católica, pero, bueno, en calquera caso, teremos tempo para seguir falando de todo isto, non? Gracias, Rubén. Paco. Sí, gracias, señor alcalde. Eu insisto, nos non entramos no fondo do asunto porque eu penso que o posicionamento do Partido Socialista ao respecto do que se está tratando pois é de todo descoñecido. Foi fixado unha conferencia política de novembro de 2014, calquera que lle interese a pode consultar pois vendo os acordos de resolución desa conferencia política que están publicados. Por lo tanto, non entro aí. Eu que volvo a decir é que o que se nos trae a pleno para aprobar non é apoiar a constitución dunha rede de municipios por un Estado laico e participar na súa Asamblea Constituinte soamente. É que o acordo de resolución di é adherirse a ela, adherirse á rede. Entón, eu sigo dicindo como é posible adherirse a unha rede que non existe. Eu lle pregunto novamente ao secretario, é dicir, é posible adherirse a unha rede que non existe sen pasar pola comisión, si esta é preceptiva, sen presentar os estatutos, en un informe do secretario, e se hai que pagar algún tipo de cuotas en un informe de intervención. Porque ese é o tema, é dicir, eu o digo con toda a sinceridade, eu descoñezo, a verdade é que descoñezo o texto de resolución que se presentou en Xixón e en Oviedo e, polo tanto, que foi ali aprobado. Solamente un segundo, vamos a ver. O que eu leín, e esta mañán, precisamente, por leer mal, pois dice unha cosa que, efectivamente, cando estaba, me leía pasar que as mocións se presentan nos últimos días e teño que lerlas deprisa e correndo, claro, bueno, en fin. Eu leína, vamos a ver, vamos, como interpreto eu, porque isto xa é un tema máis ben de filoloxía que casi que de dereito. Eu cando digo, cando vexo algo así, apoiar a Constitución, eu, como xurista, digo, para apoiar unha Constitución primeiro terei que votar uns estatutos, é dicir, como se constituye unha entidade pola lei de asociacións, porque se é pola lei de asociacións, non a mancomunidade, non pois mediante uns estatutos, que é o que está dicindo, entendo eu, o señor, claro, diz, adherirse, hombre, non te adhires porque eu entendo que participa xa na confección dos estatutos. O que pasa é que contido ten o que vades votar? Pois unha proposición non de lei, porque non ten virtualidade ata que
vexamos os estatutos que normalmente direi o de sempre, que son competencia da Xunta de Goberno, porque o digo sempre, por razóns da competencia, pero que se traen aquí para unha maior solemnidade. Que o que vou a decir sempre cando, bueno, dentro da laicidade xa non quero falar porque hai unha cuestión, pero pode ser somente Javier, é que non se pode ser outra cosa que laico. Javier, eu creo... Segundo a miña interpretación, pero unha interpretación legal do artículo 16. O artículo 16 non se pode ser outra cosa que laico, porque a confesional quere decir laico. Non pode haber unha rede que non sexa laica. Bueno, señor secretario, vale, eu... Creo que está feita a aclaración, perdoa, Paco. Interpretación xurídica, señor alcalde, sea que me... Sí, vale. Paco, sigue. Non, simplemente o que quería era plantexar iso, é dicir, nos entendemos aquí o que se fale de adherirse á rede. A rede, nos entendemos que ainda non está creada. Cando estea creada e se traían os estatutos e pase pola comisión, pois entón votaremos. Bueno, moitas gracias, señor alcalde. Moi brevemente, a verdade é que escoitando o señor Dios teño interese por ter unha conversa privada con vostede o respecto á laicidade, porque dá a sensación de que o señor Dios considera que a laicidade que o goberno non asista a misa, non asista a misa en actos oficiais, porque non sei se algún de vostedes casou pola iglesia ou vai a unha comunión dun sobrinho ou de algún familiar. Eso é unha cuestión absolutamente persoal que eu respecto. En todo caso, nós temos claro que o que non podemos é apoiar algo que non está ben plantexado baixo ningún concepto no expediente. Moitas gracias e máis nada. Pasamos a votar, señor secretario. Votos a favor da proposición, da aprobación, perdón, sobre a laicidade. Gracias, 9 e 211. Gracias. Votos en contra, abstencións, 12. Gracias. Bueno, seguimos. ¿Dónde está? Seguimos ahora cunha moción do BNG para exixirlle a Edegasa a aplicación dunha política laboral non discriminatoria por razón de xénero. Goretti, a túa quenda. Sí. Ben, quero antes de máis nada saudar a traballadora afectada que se encontra entre nós e máis a Nacho Pavón como representante tamén da sindical da Confederación Intersindical Galega, delegado sindical, expresarlle antes de máis nada xa a nosa solidariedade como grupo político por esta situación que realmente é unha situación absolutamente dramática que causa rabia, carraxe a estas alturas, non? Que non debería de ser, non deberíamos de estar aquí discutindo unha situación de acoso laboral, unha situación de moving, unha situación fundamentalmente ao final tamén de violencia de xénero como tal, non? Tal e como vou expor e como penso que coñecen tamén os concelleiros e concelleiras da corporación polo texto da moción que presentamos, non? Do que se trata aquí é dun tema que está relacionado directamente co Concello de Santiago por ser unha empresa, a empresa Edegasa, máis coñecida como Autobuses de Calo, que presta os seus servizos tamén neste Concello e onde arredor duns 40.000 pasaxeiros, duns 40.000 persoas circulan diariamente nela neste Concello. Por tanto, ademais que ten relación coa administración porque realiza unha actividade pública, ten financiamento tanto da administración galega como da administración local, forma parte justamente dese transporte público, dese transporte colectivo. É unha empresa que leva unha historia longa de condenas por acoso laboral, por moving, por danos morais, por unha serie de violencias que non é interpretável, digamos, no sentido de que esas sentenzas están aquí, se alguén as quere ver despois no informe, no dossier informativo que teño, existen esas sentenzas, está absolutamente
claramente non demostrado, foi condenada por distintas sentenzas pola Inspección de Traballo por algo que comeza como comeza en moitas ocasións e en moitas empresas e queremos pechar os ollos, e o que non pode ser é o Concello e esta corporación allea a esta cuestión. O que non podemos é falar ás veces de cuestións que teñen que ver con violencia de xénero e facer actos que moitas veces ao final, desgrazadamente, acaban quedando no simbólico, aínda que sexan necesarios, e non preocuparnos cando hai cuestións que teñen que ver directamente con esa violencia, con esa loita contra a igualdade do día a día, non? O que acontece, o problema desta traballadora de Edegasa, acontece xustamente cando fica grávida, cando vai ter unha filla, e iso o que acontece despois dunha situación dun embarazo de risco, da unha petición de reducción de xornada laboral a que ten dereito unha vez que xa acontece o nacemento da filla, e que solicita xustamente esa reducción de xornada. Esa reducción de xornada non é concedida, e a empresa o que quere é o que se lle pide a tantas mulleres deste país. O caso é que moitas desas mulleres acaban achantando ou acaban sufrindo en silencio, que é dicir, volve para casa, cría a tua filla, dedícate a casa, e xa cando a filla sexa maior, xa volverás traballar, non? Esa idea que está detrás de tantísimas tantas persoas de decir que as mulleres xustamente neses momentos en que deciden ter fillos e fillas non poden. Esa hipocrisía social que sabemos que existe a respecto de dicir a maternidade que está moi ben e hai que apoiala, mas logo non se garanten os dereitos das mulleres xustamente nesas situacións que son ademais tan vulneráveis e que deberían de ter un apoio social e un apoio da administración inmenso. Despois de que ela comece cunha serie de reclamacións, que son reclamacións absolutamente non só lexítimas, senón son reclamacións que por dignidade quere levar a cabo para esa reducción da xornada, a empresa comeza unha serie de hostigamentos contra ela, de despedimentos, e de despedimentos que logo foron resultados, acabaron por ser recoñecidos como nulos, unha situación que fixo que esta empresa en algún momento tivese que xustamente readmitila e continuar con esta política, onde a Inspección de Traballo tamén nun momento determinado acaba denominando o que acontece como algo que cualifica de psicoterrorismo, de hostigamento, de acoso laboral, de infracción laboral moi grave, e por tanto esta empresa acaba sendo sancionada con unha indemnización de 10.000 euros en compensación polos danos causados. Por tanto, xa digo que é un incumprimento sistemático, constante, que comeza nese momento en que esta traballadora vai ser nai, e que continuamente volve a reproducirse cada certo tempo. Hai apenas unhas semanas que a empresa volve outra vez a carga, que volve a intentar xustamente porque despois de pretender que abandonase esta traballadora de maneira voluntaria a empresa, cando ela se nega a facelo, ese abandono, cometen tamén a empresa decide instar a administración competente en materia de tráfico para que proceda a suspensión cautelar das licenzas de condución, e así facer chegar a suspensión do contrato de traballo sin ninguna compensación, sin acceso a prestación, sin cuestións que ademais están recollidas no convenio e por tanto que tiñan que estar aí, non? Hai ademais un incumprimento importante porque esta empresa está tamén atentando contra esa potenciación do emprego feminino que tanto se vende e que hai que finalmente que habería que respetar por riba de todo, mas a empresa de maneira sistemática non o fai e non se toman actuacións contra esta empresa, e isto xa chega a un momento en que é absolutamente insostible, é unha situación en que se decide sair, facer pública toda esta situación e decidir levar unha loita ou unha visibilización para que situacións como estas, por cuestión, xa digo, de dignidade, non acontezan máis. Eu penso, fago un chamamento, xa digo,
exactamente igual que dicimos cada vez que hai unha situación de violencia contra as mulleres que temos que actuar, a actuación faise no día a día, a violencia contra as mulleres ten distintos graus, distintos estadios, distintas particularidades, unha delas xustamente é a discriminación no mundo laboral, unha discriminación moi forte que ben coñecemos polas discriminacións salariais, pero unha discriminación moi forte e que moitas veces está invisibilizada con todos os problemas relativos á maternidade, á crianza de fillos e fillas e á súa protección. Por tanto, eu, baseándome xustamente en todas esas cuestións que están ben explicitadas, solicito a todos os grupos que teñen presenza nesta corporación que voten favorablemente a este acordo, que finalmente o que quere é exixir da empresa de transporte de viaxeiros e de gasa que se aplique unha política laboral que respete os dereitos das traballadoras, que cesen as actuacións discriminatorias por razón de xénero, instar a respetar a igualdade nas relacións laborais nos servizos de transporte públicos de viaxeiros que xestiona baixo concesión administrativa e trasladar este acordo á Dirección Xeral de Mobilidade para que inspeccione e tutele o cumprimento da legalidade en materia laboral e de igualdade de xénero nos servizos públicos concesionados a Edegasa. Gracias, Goretti. Mila, túa quenda. Moitas gracias, señor alcalde. E boa noite, compañeiras e compañeiros. Por suposto, este grupo municipal tamén quere saudar desde aquí a traballadora e a quen acompaña. Ben, quero facer unha serie de consideracións que a nos parecen importantes antes de anunciar o noso sentido do voto frente a esta moción presentada polo Bloque Nacionalista Galego. Según un estudo realizado en outubro de 2016, a taxa de participación laboral das mulleres é duns 14 puntos inferior a dos homes. Pero, ademais, este estudo dice que a fenda entre o paro masculino e feminino volveu medrar coa incipiente recuperación económica. E tamén di que o 57% das traballadoras están ocupadas a tempo parcial pola imposibilidade de atopar unha ocupación a tempo completo, unha porcentaxe que é a doble que os homes. Tamén recolle este estudo que as mulleres cobran de media por hora un 20% menos que os homes e que unha maior porcentaxe de mulleres que de homes está sobrecualificada para os postos que ocupa. Do mesmo xeito, teño que lembrar que con data 15 de marzo de 2007 e baixo o mandato dun presidente do goberno do Partido Socialista, o Congreso dos Deputados aprobou a Lei Orgánica para a Igualdade Efectiva de Mulleres e Homes. Con todas estas reflexións, o Grupo Municipal Socialista quere deixar patente o seu rexeitamento, hoxe e sempre, ante calquera política laboral que amose discriminación por razón de xénero. Pero unha vez dito isto, queremos explicar tamén que o relato que se fai nesta moción, que dun caso particular, relato no que se nos está a comunicar que a empresa de transporte colectivo a que se fai referencia, primeiro, ten un historial de sentenzas por acoso laboral e, segundo, que a día de hoxe hai aberta aínda unha investigación penal. Neste sentido, nós temos que explicar que nos parecería acaído ter coñecemento das citadas sentenzas, que ahora a compañeira Goretti dice que ten no seu poder, pero houbernos gustado ter as sentenzas e que foran aportadas incluso a todos os grupos municipais deste concello. Esta é unha información que ahora mismo este grupo municipal non dispón dela e, polo tanto, descoñece totalmente. Por outra banda, a afirmación de existencia de que aínda neste momento hai un proceso de investigación penal aberto fai que dende o Grupo Municipal Socialista teñamos que lembrar que a nosa posición nestes temas é sempre a de respectar, como non podería ser de outro xeito, todas as actuacións e procesos xudiciais que se atopen abertos, esperando, eso sí, que se resolvan o antes posible. Así pois, e sendo coherentes co anteriormente dito e co que pensa este grupo municipal en estas actuacións, eu pediríalle á concelleira do bloque se é posible que votemos por separados puntos ou hai que
votar todo en conxunto. Se hai que votar todo en conxunto, a nosa posición de voto será abstención, e se se pode votar por separado, o punto primeiro e terceiro sería abstención e votaríamos favorable o segundo punto. Despois de que expliquei o sentido do voto, tamén teño que decir que nos votaremos o que dixen sin perxuicio que unha vez resoltos todos os temas coa xusticia, este grupo municipal comprométese e poderá tomar parte activa condenando públicamente as actuacións da empresa que se poideran producir en contra da traballadora con un trato discriminatorio por razón de xénero, se así o dictaminan os tribunais. Mais nada, moitas grazas. Quen fai a defensa por parte do Partido Popular, María? Boa tarde, alcalde, grazas. Boa tarde. Faiseme algo complicado entender e afrontar o contido desta moción para non caer en apoios de causas como esta que son absolutamente loables e dignas da máis encarnizadas loitas noutro foro e noutros termos, pero aquí lamento que poida ser algo estéril e tamén un pouco irresponsable. Eu avanzo que tal vez a miña intervención hoxe é un pouco cauta e reflexiva, un defecto como a tantos, pero a miña integridade e a miña honra e a miña coherencia que hoxe o meu grupo me deixa facer voz de todos, digamos, como concelleira e como humilde profesional do dereito ten un valor. Se non entendo mal, a ver se me explico, a exposición de motivos versa sobre a existencia dun conflicto laboral entre unha traballadora que non a vou nomear porque xa saben vostedes que a min os casos particulares e xudicializados traídos a este pleno non son moi favorables a esta posición. Bueno, unha traballadora X e unha empresa Z está sementado de numerosas resolucións xudiciais e administrativas derivadas de outros tantos procesos, uns rematados e outros vivos, mesmo na xurisdicción penal. Como digo, non gusto de falar de situacións persoais de cidadáns, sobre todo cando hai procedementos xudiciais abertos. Tamén xa se coñece cal é a miña opinión sobre a posición desta corporación no apoio a certas causas que poidan xerar un agravio comparativo con outras de tanta ou menos ou máis consideración que esta de tantos traballadores e traballadoras veciños deste concello que pasan por situacións laborais complexas. Hoxe trouxemos aquí mesmo que hai un conflicto laboral entre unhas traballadoras dunha empresa que está contratada por este concello que fixeron unha manifestación aquí fora no Obradoiro que están supostamente, presuntamente vendo violados os seus dereitos laborais e non están neste pleno. Imagínese unha empresa contratada por este concello. Neste Nadal teño que decirlle que os empregados da UMAD mandaron un correo electrónico a todos os empregados deste concello para recaudar cartos para os empregados dunha empresa que traballan para este concello e non cobran. Polo tanto, non podemos facer traballadores de primeira e traballadores de segunda. A súa causa é quizás se cabe con moitísimos matices dignos, xa dixen, da máis encarnizadas loitas, pero temos empregados nesta casa que non cobran, empregados de empresas, digamos, non funcionarios da casa. É preciso lembrar que este pleno non é unha instancia laboral, non é unha segunda instancia que poida revisar decisións de outros órganos, non ten facultade para arrogarse a facultade de valorar en termos de denuncia ou de condea según que feitos e según que termos, por non falar dunha cuestión de responsabilidade. Mire, o acordo que se solicita na moción pide literalmente o seguinte: que se lle exixa á empresa Z, que non sei se ten algunha relación contractual neste momento co Concello, gustaríame que mo aclarase a concelleira, que respete os dereitos das traballadoras, que cesen as actuacións discriminatorias por razón de xénero, que respete a igualdade nas relacións laborais e que se lle pida unha inspección a cargo da Dirección Xeral de Mobilidade, que probablemente isto fose o único aceptable. Este é o texto verdadeiro da moción e non o que apareceu nalgúnha información que vin hoxe por aquí e que non é o mesmo, e a diferencia neste caso sí que importa e voume explicar. O que podemos facer neste pleno, e de feito eu fago agora e fixo a compañeira Milagros fai un momento, é solicitar de todas as empresas, non desta, de todas, que respetan os dereitos de todas as traballadoras, de todos os traballadores en todas as dimensións dos dereitos laborais, rexeitar a práctica de calquera actuación discriminatoria
que mesmo sería que eu hoxe defendese a súa causa, non defendese a causa deses outros traballadores, mesmo eu estaría practicando unha discriminación. Pois non a práctica de actuacións discriminatorias, animar aos traballadores e traballadoras a facer valer os seus dereitos con todas as armas e todas as ferramentas legais ao seu alcance, e como administración local exercer con rigor as nosas potestades en materia laboral. Nun primeiro momento, mesmo pensei en non ser demasiado clara e empregar disimulos lingüísticos, pero creo que non merece a pena, sobre todo despois das declaracións que fixo hoxe a señora Rozas. Mire, neste Concello vannos as emocións fortes. Eu penso que nos últimos tempos imos sobrados de sobresaltos, sin intención de frivolizar con este tema. Eu pensei que era cousa do pasado, pero non, é cousa que se mantén no presente. Temos que facer política con máis rigor, con máis ética profesional, con máis responsabilidade, e o factor trepidante témolo que deixar para o noso tempo de ocio, porque mire, pode ocorrer que un grupo de concelleiros lle estén imputando neste documento un delito a unha empresa, e vostedes saben que imputar un delito é constitutivo dun delito. Eu non sei, eu acabo de coñecer, como di a compañeira Milagros, que tiñamos acceso a sentencias, pero non temos acceso ao que está acontecendo neste momento. Por tanto, non estamos en condicións de asegurar e de afirmar que todo, non temos o coñecemento da verdade eterno, non podemos saber a verdade de todo. Entón, pode ser que estemos imputando uns feitos que non sexan tales e que traigan algunha consecuencia. A empresa pode coñecer isto e denunciarnos ou querellarse contra nós, e despois disto xa sabemos o que toca. Aquí neste pleno hai experiencia. E pode sabelo e decidir non facer nada, pode ser. E tamén pode non sabelo, porque, mire, a trascendencia e a audiencia deste pleno son as que son. Rexeito absolutamente calquer tipo de xogo con armas, pero permítame facer esta ilustración. Alguén sabe cantas balas ten o tambor? Porque unha tena e algunhas veces toca. Hai que ser moi cauto cando nos movemos peligrosamente entre a liberdade de expresión e a calumnia ou o dereito ao honor. Cal é a axuda que se lle pode reportar a esta cidadá hoxe con este acordo que non poida obter con máis eficacia a través de outras vías? Eu estou segura e comparto como María Corral a sensibilidade do señor Cela e a boa intención era quen asinaba, creo, en calquer caso iba a decir do grupo político, que pode darlle toda a súa axuda e todo o seu apoio persoalmente como grupo político, pero tamén neste pleno se podía traer este tema, pero, dende logo, cun enfoque distinto, que non nos confunda no papel que estamos a facer aquí, que non personalice os apoios máis aló de excepcionalidades para evitar innecesarios agravios comparativos, e que sexa un foro de debate sin peligros inútiles. O noso posicionamento como grupo vai ser a abstención entendida como cuestionamento da oportunidade de tratar este tema aquí nestes termos. Non entro a valorar o contido, e como María Corral e como muller, aí fora ten todo o meu apoio. Grazas. Imos a facer un receso de 5 minutos e non, todavía faltan debates, un pouco para ter unha consulta unha consulta co secretario. Imos a facer un receso de 5 minutos. Retomamos en 5 minutos o debate.